¿Cuántas noches llevamos ya poniéndonos aquí delante de la cámara, empezando este fantástico directo? Menudos pelos, macho. Con la misma cantinela de todos los días. Yo estoy ya más que cansado del... Uy. Mario Seijas 11 se ha hecho miembro. Bienvenido a Mario Seijas 11 celebrates 15 months of membership. Grande Mario Seijas, hombre, claro que sí. Luciendo su miembro de 15 meses. Bueno, pues mejor manera de empezar, desde luego, que no con la cantinela de siempre. ¿Qué voy diciendo? Que me pierdo, que me pierdo. Grande Mario Seijas. Grande Mario Seijas. Que estamos en las mismas, amigos. Que no somos capaces de ganar un partido. Que montamos un circo y nos crecen los enanos. Que los centrales fiables de repente dejan de serlo. Los capitanes que tienen que tener galones y cabeza fría y enseñar a los demás, pues se le va la pinza. Eh, Pones a un carrilero un día, que otro día es delantero centro, tiene un mano a mano. eh, Creo que bastante bien resuelto. Iba y la tira fuera. Bueno, en fin. Tendremos que hablar de muchas cosas, porque este Celta 1, Real Sociedad 1, creo que deja al Celta tocado. Creo, sinceramente, que no es un partido cualquiera, que yo estoy tranquilo, que no hay ningún problema, está todo empezando, el Celta está infrapuntuando bastante, creo que estaremos todos de acuerdo con que merece tener más puntos de los que tiene, pero amigas y amigos, lo que vale es la tabla, y la tabla dice que venías a recibir a un equipo con mucho nombre, como es la Real Sociedad, por supuesto, pero que está peor que tú, que ya es decir, bueno, pues con todo eso llegas a Balaídos y eres incapaz de ganar un partido que parecía en un primer momento que se le podía poner, perdón, al Celta de cara. Con ese gol de Pablo Durán, hablaremos también, por supuesto, de Pablo Durán, y ha acabado siendo un empate y gracias, porque la manera que ha tenido el Celta de Chicaragua con un señor Jonut Radu, que lo digo ya, llevamos 9 jornadas de liga, más Stuttgart, más PAOK, es decir, 11 partidos con John Urrado titular, 0 porterías a 0, y yo creo que esto es pecar de presentismo siempre, seguramente, pero yo estoy más tranquilo que nunca con la portería del Celta. O sea, es un nivel de decir, es que ya no es que podamos tener, que pueda llegar a ser, sino que tengo la certeza que el Celta tiene un portero que le va a dar puntos al cabo del año. Y eso, veniendo de donde venimos, es mucho decir. Es mucho decir, porque, bueno, creo que es una lanza que hay que romper a favor de la dirección deportiva. Es un portero suplente del Venecia que, bueno, viene con poco cartel y demás. Has traído a grandes carteles, en este caso, como puede ser Marchesín, con grandes actuaciones en la Champions League. Has traído a Vicente Guaita, que vamos a decir de Vicente Guaita, y no te acaba de salir todo como esperas. Bueno, pues tenemos un portero en una edad madura, pero un portero para años, si decide quedarse en el Celta. Un portero que juega con los pies, un portero que lidera y sobre todo, amigos, un portero que para. Que esto es noticia en el Celta. Es noticia y muy buena noticia, a mi juicio. Eh, es mucho decir que Borja Iglesias no es el gran nombre de este inicio de temporada, pero Jonas Radu está cogiendo cada vez más peso en ese aspecto. El Celta tiene 7 puntos sin ganar un partido. Esto es impresionante. Vamos a ver. La tabla nos dice que el Celta duerme un punto por encima del descenso. Yo creo que en ocasiones normales podríamos estar echándonos las manos a la cabeza, pero yo no sé si por inconsciencia, por lo que estoy viendo o por exactamente qué, estoy más o menos tranquilo. Y digo que el Celta está a un punto no del descenso, está a un punto de ser colista. O sea, si por lo que sea toda esa gente empata y se da una serie de circunstancias, el Celta podría ser último en la tabla si no es capaz de ganar al Club Atlético Osasuna. Y digo que estoy contento, no, que estoy tranquilo, que estoy tranquilo.
Creo que los resultados tienen que llegar tarde o temprano. Creo que el partido de la Real es interesante, pese a que salvamos, bueno, pues hablamos de Radu, hablamos también de alguna ocasión clara del propio Yarzábal en área pequeña rematando fuera, que no suele ser habitual, pero con todo eso, yo creo que el Celta ha sido capaz de competirle a todos los equipos a los que se ha enfrentado. O sea, no es un equipo que sea inferior, que veas que se cae el equipo, que el discurso del entrenador pierde peso, que se deslavaza todo un poco por los cuatro costados. Esa es la tranquilidad que me da. Y creo además que el Celta tiene capacidad para revertirlo porque tiene bastantes jugadores capaces de ello y que tarde o temprano, pues un gol de Yaguaspas te va a dar una victoria, una conducción de Ilais Moriba te va a dar una victoria, una parada de Yunus Radu te va a dar una victoria, el enésimo gol de Borja Iglesias te va a dar una victoria y a partir de ahí pues ya seguramente una vez caiga la primera caerán las demás. Hablamos también, amigos y amigas, de dos nombres que a mí me dejan frío. Y son dos nombres que venían para ser diferenciales en la parte del ataque. No hablaremos de Brian Zaragoza, que ha quedado relegado a ser suplente de John El Abdelawi. Hablaremos de Ferran Yudula. Y en general hablaremos un poco de todo. Pero yo puedo estar aquí hablando con vosotros, o puedo estar hablando con nuestros queridos televidentes que nos hablan en el chat, que son como siempre bastante tímidos. Dinky da las buenas noches. Buenas noches, Dinky. A ver. A ver un momento. Que os voy a meter aquí en pantalla en riguroso directo. Aquí está. Ahí va. Ojo, Antonio Pérez. Suelta la primera. A ver si Radu va a ser nuestro Lotina. Un gafe. Lleva 3 descensos. O sea, yo me planto aquí con 0 victorias de 9 diciendo que menos mal que tenemos un señor portero y lo primero que dice Antonio Pérez es que vamos a descender por culpa de Radu. Esto es maravilloso, amigos. Esto es maravilloso. Pero más maravilloso es hablar con gente de bien. Y atención porque aparece Ilais Moriba en escena con la gorra para atrás. A ver. A ver un momento. A ver, vamos. Tecnología. Algún día aprenderemos a usar a puto OBS. Qué barbaridad. Pero mientras tanto, iremos a Trompijos. No podremos saludar ahora sí, en riguroso directo, al señor Mario Seijas, con una señora camiseta detrás. Buenas noites. Boas noites. Como estás? Por dicir algo. Estou sentado, postura tamén. correcta. É importante sentarse ben, Non, ten cuidado. Eu paso moitas horas sentado, traballar sentado. Fun ascendendo a cambiar a silla por unha que recline un pouco menos e dereita un pouco máis a espalda, Sí. cojinciño encima do propio asiento. Hai que ter cuidado porque despois veñen jodidos. Bueno, Totalmente. tú terás outra percepción porque entendo que xa na terceira edad o tema dos dores de espalda son un pouco máis. Sí, non, son máis aí os lumbares sempre atacan máis, está claro, está claro. Oye, que boa adquisición por aí atrás, non? No, pero xa levei posta no outro programa e todo, que pasa que claro, que non se viu por detrás, ou bueno, sí que creo que enseñei, Pode ser que sí. Non estou seguro. Pode ser que sí. Oye, Pero bueno. decíamos que Damián nada e Damián todo, de repente. O sea, xogou 180 minutos, é certo que volvemos a ver 0 contra a Real Sociedade, pero a min pois reconcíliame un pouco co damianismo giraldesco o tema de ver a Damián xogar ben. Esperemos que pa moito. Non sei se o bota de menos. Xa por empezar a hablar de Damián, Mario, porque é un tema que temos que tratar todos os directos. Eu sempre. Un xogador como Damián botei sempre en falta.
Un xogador que sabe xogar a 2 toques, que sempre agiliza o xogo, sobre todo nun equipo como de Giraldez, pois sí que pasa que, bueno, pois por exemplo, este partido tal e como se plantexou desde o principio, entendo que Claudio deixar no banquillo. Que pasa que se non houbera esa expulsión, seguramente a segunda parte houbese sido de outra maneira e houbese sido seguramente pois cos cambios tácticos de cada adestrador, pois supoño que cambiaría a cousa e ao mellor podríamos ver a mellor a Damián ou non o sabemos. Pero bueno, confío que contra o Niza si poida xogar. Estás preocupado, Mario Seijas? Non, sinceramente non. A tabla Sinceramente mete creo medo, que A tabla, cuidado. sí, no, home, a ver, hai que ser sinceros, o sea, preocúpame hasta certo punto, non? O que quero decir é que o que non chegaron foron os resultados. A verdade é que levar tan poucos puntos, pois sí que creas ou non, pois é decepcionante un pouco, pero vamos, penso que infrapuntuamos, pero moitísimo. O sea, penso que o Celta debería estar polo menos mínimo con entre 6 e 9 puntos máis. Mínimo, para min. Incluído Pero bueno, onte. sí, claro. Onte infrapuntuou o Celta para ti. Para min sí. Para min sí. A ver, sí, bueno. Igual ao final do partido, se o valoras con un menos tal, claro, sí, sí. Eu digo que o empate igual era o xusto por os dous equipos, pero quero dicir, claro, é que quero dicir, por eso o tema de Starfer me parece bastante grave, porque é o tema de que deixes o equipo por unha tontería, deixes un equipo toda unha parte con 10, e sobre todo sabendo que Claudio no tema defensivo, obviamente, si xa é inferior para facer presión, pois ten que cambiar os seus planes e xogar outra cousa na que non suele xogar. Polo tanto, creo que condiciona máis ao mellor, pois por exemplo, o tema de que quedemos con un menos que por exemplo, Jones falle esa ocasión aí arriba, que me parece que as redes sociais están sendo super inxustas, porque creo que Jones fixo bo traballo e levou bastante peligro a portería da Real e para min Que che fixo pareceu o tema un bo partido. de ter os xogadores aplantados no campo, que a solución sexa Durán pola esquerda, Hugo pola dereita e en punta Jones, cando igual podería parecer máis natural Durán en punta ou Álvarez por un Sí, lado pero e Jones pola quizáis dereita. a ver, eu interpreto que o xogador máis rápido e máis veloz para emparexar con Zubeldia ou con algún outro, porque, por exemplo, Zubeldia non é un central rápido. Entón, eu considero que Claudio o que quería facer era que ante a superioridade que mostraba a Real, porque iba a apretar todo o partido con un máis, o sacar certos xogadores que cada vez que se emparexasen con un ou dous, porque quere dicir, claro, aí va a ter a Real Sociedade sempre superioridade en algún momento en algún dos xogadores, pois que a entrada de Jones lle dese, digamos, esa ventaxa, non? Porque quero dicir, non había aí certos xogadores que non eran especialmente rápidos da Real. Entonces eu creo que para min non está mal plantexado despois de Claudio. O sea, quero dicir, para min o de Claudio non está mal plantexado. Despois, o que eu faría xa desde o principio do partido tal, pois igual é outra cousa. Igual é o que digo de xa outras veces, de que creo que Claudio ás veces creo que se centra máis en como lle van a atacar ou en como contrarrestar ao rival en vez de centrarse máis en Protagonismo. dominar e ter protagonismo máis e someter máis ao rival. Creo que para min é o debe de Claudio e así se demostrou no partido contra o PAOK. Estamos de acordo de que é un rival moi inferior, porque o foi, pero que tamén penso que nesta liga houbo rivais que foron inferiores ou que son inferiores na liga, que o están demostrando, e que se o mellor o Celta tuvera máis protagonismo, sometera máis ao rival a nivel ter balón e tal, pois psicolóxicamente os mataría e seguramente pois ao final acabaríamos eu creo que goleando. Temos a capacidade, temos xogadores para elo, para min. Entonces creo que para min en certos partidos sí que creo que o Celta debería ser ou polo menos na casa, non? Igual fora, pois que vexes un partido contra algún equipo estilo Xetafe, estilo eu que sei, que ao mellor pois, che pode crear certas cousas e que o plantexo de outra maneira, entendo que o poide facer. Pero contra a Real Sociedade que non ven nun bon fútbol, nunha boa clasificación, Efectivamente.
que xogas na casa, pois creo que para min debería ser Claudio, pois o que el dixo cando chegou e todo, para min debería ser máis valiente. Con isto critico igual un plantexamento, unha cousa así, pero vamos, eu estou a favor de todo o que fai Claudio, entendo o plantexamento que fixo, sobre todo porque sabía que lle iban a emparexar como lle fan a maioría de equipos ao Celta, ao Barça ou a equipos así que dominan a bola, que lle intentan emparexar un a un para que non xoguen e faigan o seu fútbol e para ese tipo de presión e, bueno. Bueno, e con todo creo que non foi un mal partido do Celta a hora No, para de nada. sacar Para nada, eu penso que para nada. Penso que hai balón. moito... Penso que o tema de que non levemos tantos puntos axuda a estes dramatismos. Si estivésemos octavos, novenos na clasificación e sucede este partido, sairíamos seguramente de outra maneira, dicindo que mala suerte a expulsión ou... Bueno, mala suerte non, para min é unha tontería totalmente de Starfel, innecesaria, pero saldríamos Que con a estaríamos dicindo, mentalidade de Mario, si a de Starfel a fallo el Lago? bueno, a ver, É unha de tamén el Lago. os, O sea, a ver, os contextos son importantes. Joel Lago habitualmente en cada partido fai cousiñas estilo da de Starfelt, vale. Hai que dicilo, Cuántos anos ten yo el Lago? Hai que dicilo, Entón iso, que pasa? Que Starfelt habitualmente non fai estas cousas. Que tivera un partido puntual así tampouco hai que sacrificalo, ni Hombre, moito menos. no, Penso que a hombre, xente no. está sendo moi catastrofista en todo. Entonces a min é iso que me fastidia, joder. Que obviamente fixo un partido erróneo Starfelt e se autoexpulsa aí nun momento porque xa desde o principio a verdade que sí que saiu bastante agresivo o Starfelt, pero non sei por qué, pero bueno. Porque ao Oyarzábal tamén lle dá aí unha, tal, bueno, así unhas cousas que van aí A penso que primeira saiu un amarilla pouco non sei acelerado. hasta que punto deberíamos justificala ou deixala xustificar. Bueno, a ver, pero que eu que digo, estando hai con certas amarilla, cousas que home, por Dios. claro, claro. Por Dios, si estás embarullado, Sí, está o está balón no aire e claro, tal, no, é a difícil que ver, che pite unha amarilla cun está córner claro. en contra, pero se está o balón parado, meten un pouco. No, a ver, se está claro que é injustificable, o sea, para min é unha amarilla de pardillo, totalmente. É pardillo, Tamén quero dicir, de pardillo totalmente. E a ben expulsión para min é provocada. xusta. E a expulsión para min é xusta, saca a segunda amarilla, para min non teño nada que decir o árbitro. Hai xente que dice, "No, podía ser máis benevolente porque levaba unha amarilla." No. O sea, en plan, o tío empurro aí, que o tío é listo, un provoque de tal, e vai estar feldalle así, o sea, para min entrar en, o sea, tiña que facer o contrario, cando lle deu o tipo, Starfel o que tiña que facer é tirarse ao chan e fingir como fingen os demais, ou tirarse ao chan en plan, que fai este, que lle enseñen a amarilla, que o revisen, ou que non lle enseñen, pero que quede pa seguinte. O que non pode entrar é neses menesteres, está claro. Para min, bueno, eu o que vexo é que a cousa vai así, non sei. Despois, dai a sacrificalo e tal, que en redes, que este tal, igual que Love the Lawi, joder, que non se pode. Non se pode. Falaremos de la del Agui tamén o- que O tema das aficións é o tema de hoxe ganamos, somos Dios, mañán perdemos ou empatamos. pero somos non te tal. podes fiar É deso, o de sempre. Mario. É o de sempre. Non podemos fiar deso, e moito menos de alguén que está vendo un partido de fútbol co Twitter na mao. O sea, Está claro. se a mí me poñen un claro. micrófono en Balaídos, mi madriña, o que se me podería escoitar. Claro, despois un momento un pouco máis pausado, pois afrontas as cousas de outra maneira. Ahora ben, que non se pode crucificar a Jones por fallar esa, no. Pero, home, se a meter mellor, está claro, porque despois nos estamos acordando de falta de efectividade, témonos que acordar de aquel pase de Pablo Durán que casi chega a Borja pero non chega, tal e cual. Bueno, o de sempre, que cando te meten no 90 para empatar, acordaste de moitas, e por desgracia é o que lle tocou facer o Celta. Decíanos por aquí Manuel Ramos, atención. Ayer me desesperó que siempre salíamos con la pelota jugada de la misma manera. Pelota al carril derecho para que Mingueza la tocara al medio y hacer el pase al hueco. Parecía el partido de mi hijo, cuando el entrenador les enseña a salir con pelota jugada a banda. Siempre de la misma manera y con el otro equipo presionando para robar. Bueno, a ver, tendo o que Mingueza está dun lado claro- para sacar o balón, pois... Claro, a ver, o que temos que ter claro é que cando che fa unha presión dunha mesma maneira, ti sabes como tal, pois claro, ti intentas facelo sempre ben e polo mesmo método, e se o rival che permite, pois oye, é o que hai que facer. De feito, eu creo que o Celta, para min no plantexamento non está mal, e creo que o Celta
Na primeira metade e todo, iba saindo todo pois como quería Claudio, e para min estaba ben. Que che desespere, sacala así ou eso. O tema é que cando, quer dicir, che fan moita presión e te emparellas tan así, a tumba abierta, como digo eu, ás veces o que deixas é moitos espacios atrás. O Celta precisamente plantexaba para facer iso, que sería marcarse un Bordalás, un Same Dios, o sea, quer dicir, realmente, porque a presión para sair rápido nas contras e en 3 toques poñerte en área rival. E, para min está ben feito. Que pasa? Que me gusta ou non? Pois me gusta menos que recuperar o balón e tocala con máis sentido e intentar xogar o balón e someter ao rival e que precisamente faiga esa presión e se canse correr detrás do balón e mermar o equipo o rival físicamente ata que ti sometas todo o puto tempo ao rival. Claro, que pasa? Que non sempre o podes facer Está claro. ou que, bueno, Claudio tomou esa decisión, respetable, entendible, e xa está, para min está ben plantexado, que me guste máis ou menos é outra cousa. Oye, gústame moito, de verdad, máis alá do papel de Mingueza, o papel de Borja Iglesias para apoiar e de repente que haxa 40 metros con xogadores do Celta correndo, porque que atrae este tío é unha cousa de outra dimensión. Estou enamorado de Borja Iglesias. Dá moita ventaxa, dá moita ventaxa. É un xogador que sabe de Cambia espaldas é tanto un espectáculo. xogar ou non xogar con Borja. Ahora, xa non pola Totalmente. pausa cando ten o balón, sino por Totalmente. baixar para tocar de primeiras e de repente ves un medio campo enteiro con xogadores correndo e dices, de onde salió esta xente? Bueno, en fin. No, está claro que ao final se recibe bola, vai recibir de espaldas con un central, sempre che fija un central aí con el, non sei que. Ele é moi hábil a hora de protexer e buscar xogo cara a un lado, cara a unha banda ou a donde, ou de cara ou como seña, é un especialista e obviamente pois dá un xogo que non dan outros xogadores de espaldas, está claro, pero precisamente iso, sobre todo xogando de espaldas. Xogando de cara xa é outra cousa, pero sigue sendo un xogador que se está en plena forma, hai poucos dianteiros como a él, para min. Entonces, claro, por iso tamén entendo que a mellor Jutgla agora lle este costando, porque que tamén Borja está nun nivel que, madre mía. Falaremos de Jutgla, Falaremos tamén do que di aquí Los Orate, que di 9 likes moi mal. Ten moitos máis likes o 1-1 do Celta e gústame bastante menos. Pero, si señor, Grande Los Orate. xente, por Totalmente Dios. de acordo. E se non é por nós, que se xa polo pingüino co libro na cabeza que está a punto de entrar en riguroso directo. ¡Aí está! Ostra, que fondo máis yankee. Oxe, vai a xogo coa miña camiseta de Damián. Efectivamente. O sea, pégalle ben. Eu non descarto que poña Damián incluso detrás da camisa. Probablemente, moita elegancia. Moita elegancia. Penso que non. Boas noites non. Boas tardes ou bons días, casi, Antón, que tal? Bueno, boas noites para vos, boas tardes aquí, sí, porque un día espectacular de outono aquí en Tennessee, por iso estou pois fora da casa, sentado aquí nunha silla, brisa, pois todo que non foi o partido do Celta realmente. Que maravilla. Pero é unha honra estar aquí con vosco, Pablo, Mario, toda a audiencia, e eu súmome ao que di Los Orate, máis likes, porque isto mola máis co partido do Celta. Exactamente. Oye, Antón, que pasa por aí por Tennessee? Que vin outro día nas noticias que había lea, eu non sei se inundacións, se algún desastre ou algunha cousa, non? Terremoto, eu non... Non exactamente, non. O que houbo, pois sí, houbo sempre hai fortes chuvias nesta época, e bueno, tamén a Garda Nacional que foi enviada polo presidente a cidade de Memphis, que está máis ou menos unha hora de aquí, pero fora diso, Tennessee sigue máis ou menos como sempre, igual de verde, co ceo, a ver se o podo amosar para que o vexades aquí. Co ceo perfectamente azul. Buah, que maravilla. Azul celeste, máis celeste que a camiseta do Celta prácticamente. E bueno, pois por aquí con 7 horas menos, pero vense as cousas un pouco mellor porque hai máis luz, pero fora diso, 7 empates en 9 partidos, precisase de moita luz para ver as cousas ben, non? Pois eu precisamente, Antón, preguntaba a Mario si mirando a tabla estaba algo preocupado. Eu comparto a súa visión que é home, ainda non, pero estamos a un punto do colista. Hai que pôr as cousas como son.
A ver, eu penso que nese sentido levamos xa prácticamente pois un cuarto de liga, queda moito tempo, como din os máis optimistas, pero penso que, bueno, levamos xa partidos de abondo como para ir sacando algunhas conclusións de cousas que o mellor poderían facerse mellor, de que quizáis o Celta non está a xogar tan ben como algúns queren ver e queren dicir, pero iso non quere dicir que non que haxa que quitarlle o crédito que hai que darlle o adestrador. Falta moito na Liga. Eu non estou alarmado realmente, pero teño que dicir que pois por unhas cousas ou por outras o que está facendo o Celta neste comezo da Liga a min realmente non me está a gustar demasiado. Compartes, Mario? Bueno, eu aquí discrepo, bueno, non discrepo, o sea, si estou de acordo en que ao mellor No, pues, claro, discrepa obviamente, discrepa forte. non ter Ah, os puntos aí de tal e iso. Que pasa? Que Discrepa forte. sí que creo que ao mellor pues, o xogo non é especialmente brillante ou non é o mellor xogo, pero eu son moi de no fútbol e nos partidos sobre todo o que hai que ser é mellor que o rival. Mellor. O tema de ser apabullantemente mellor ou de ser moi superior, de machacar iso, eu penso que hai moito tempo que se acabou porque agora os equipos se estudian moitísimo, e xa non ocurren esas cousas de que un equipo lle meta unha panadera a outro como antigamente. Penso que agora normalmente os partidos son moito máis igualados. Que pode suceder algún? Pois sí, pode suceder, por o mellor pois, o vestuario está mal, leva unha racha de resultados mala e dan cun equipo moi bo e sí que poden pasar os resultados, pero quero dicir, creo que o Celta nestos 9 partidos quitado probablemente os dos que se perderon, Que son que Getafe, Getafe hai outro en Liga. era outro, perdón, sí, aparte un que foi desastroso ademais, non me dou conta. Que nos axuden aquí no chat. Que outro partido Bueno, pero perdeu o quero dicir, Celta? Pero o que estou de acordo sempre o que teño claro estou de acordo que o mellor non fixo o mellor Elche. fútbol, pero quero dicir que Elche. O Elche que para min Aí está en absoluto. o tema calé que creo que o Celta normalmente foi superior ou como mínimo igual en 3 partidos de verdad merecimos o empate xa. No resto eu penso que merecíamos a victoria. Claramente Mario, merecíamos a victoria. Pero ti pensa en ocasións claras de gol que crea o Celta. Nestes últimos partidos en particular ten moitísimos problemas para chegar arriba. Non podemos falar da segunda metade porque a segunda metade, Mario, do partido do domingo, pois evidentemente con menos pois as cousas cambian, pero é un partido no que o Celta chegou á portería 2 veces. O gol e o fallo de Bueno, pero ben Jones. chegadas, Pero claro, que se chegas aí dúas moi claras, o que pasa é que quero dicir tamén, o tema é tamén chegou o Oyarzabal. por eso este partido a verdad que me dá rabia porque realmente a Claudio o que digo, perjudícalle moito máis o perder un xogador para facer a presión ou para xogar o que o Celta quere, como Starfelt, na maneira que normalmente Claudio quere xogar, perjudícalle moitísimo máis quedarse sin un xogador que propiamente que Jones falle unha ali arriba ou que seña, pero moitísimo máis. Entonces o tema é que, claro, sobre todo Claudio, que é un entrenador que sempre plantexa os partidos, o sea, mini partidos dentro de partidos, e que os partidos de Claudio sempre suelen ser moi largos por rival, físicamente moi tal. Penso que este partido, claro, cagou ya toda aí Starfelt totalmente, que cagou ya de arriba abaixo, por que Dios. para min Neste partido iso condiciona totalmente as cousas, evidentemente, porque o Celta, pero ti pensa na primeira metade do Celta, Mario, nese partido, ¿no? Cando estaban pero o tema é, eu penso, e doucha razón, e sei por onde vas. O tema é, eu penso tamén no outro equipo, que fixo o outro equipo na primeira metade. Que fixeron os equipos rivales contra o Celta? Fixeron máis ocasións ou menos que o Celta? Entón aí está o tema. No, pero eu ainda, na primeira... Claro, o tema é, pero o que quero dicir é que o Celta, aínda así, que generase pouco, foi mellor que o rival. Normalmente en casi todos os partidos. Entón a min é o que me fastidia, joder, que creo que se está sendo un pouco injusto. Que non está generando a mellor tanto como podría? Pois tamén pode ser. Que nos falte esa guinda que decían ese xogador de Bopé que filtre pases aí ao final, que sí que nos fai falta. Ese é un problema, claro. Pero precisamente por iso, eu creo que
Claudio debe de cambiar un pouco o chip, intentar dominar e intentar utilizar outras pezas como Pero fixo contra o para PAOK ou así. Votades, por exemplo, neste partido en concreto moito en falta un centrocampista de Bopé. Neste no, porque se o plantexa así, claro que claro. non necesitas. Necesitas dous tipos que che corren aí. Bueno, a ver, hai que pensar que sacou o Sotelo, pero porque creo que a nivel pase largo é probablemente ou pases directos arriba é do mellor que ten o Celta. Entonces creo que puxo a Moriba porque necesitábamos un xogador tipo contención pero con chegada. Penso que meta Moriba porque físicamente aparte que fixe un gran partido ou para min foi o mellor do partido. Cuidado goles Salvo anulado, Salvo o gol anulado, Me que era cago. para matalo. Me Pero, cago. Pero o resto faino increíble. Entonces, quero dicir, é que quero dicir, é como cando Van Gaal xogaba con Xavi, no aquel Barça. Eu entendo, quero dicir, claro que ao que xogaba Van Gaal para que quería a Xavi, claro, pero que ao mellor o que tes que facer é cambiar o sistema de pero, xogo e xogar a outra cousa, amigo, se tes un xogador como a Xavi. pero Mario, cando eu falo da primeira metade, eu falo un pouco máis do contexto deste partido. Xoga o Celta outro partido na casa contra un equipo que está en horas moi baixas. Consigue marcar un verdadeiro golazo de combinación, etcétera, etcétera. Pero despois diso, máis ca iso, que fixo o Celta na primeira metade? Eu A ver, realmente de cara ao ataque moi pouquiño contra un pero equipo claro. pois que para min foi dos menos interesantes e dos menos atacantes en xeral que chegaron a Vigo. Que pasa que na segunda metade, despois da autoexpulsión increíble, lamentable de Starfelt, pois as cousas cambiaron enormemente. Para Pero min ese o claro, quid deste partido, non? pero o tema é que fixo o Real tamén, que é o que quero dicir eu, que fixo o Pero Real? a min o que me importa é o que fixo o Celta, Xa, non? Quero dicir pero que está precisamente xogando na casa, precisa se a tú vitoria, non? vale, pero si é un partido moi intenso no que vas presión home a home, donde se disputan todos os balóns, donde ningún dos dous é capaz de ter o balón porque hai tanta intensidade, tanta falta de orden e de xogo de posesión de balón que pois ninguén pode ter realmente ocasións claras ou dominar tanto o partido. Tiveche dúas ocasións e o rival non tuvo ningunha, pois xa está sendo mellor. Cal é o tema? Que creo que precisamente con Claudio durante moitos anos, bueno, os anos que se levamos vendo, poden ser 4 anos xa, eu penso que con Claudio nunca ves unhas primeiras partes onde o Celta, ou raramente ves unhas partes onde o Celta domine moito, sempre intenta xogar as bazas a desgastar o rival, a xogar desmontar o sistema do rival, pero bueno, para min quizáis é o que digo, que en plan que eu entendo o fútbol de Claudio a 90 minutos, non entendo a unha parte nin entendo a moi pouco tempo. Entonces, eu entendo que quere facer Claudio, desde o entendimento que quere facer, pois xa despois plantexome outras cousas, como é o que digo, pois co mellor para min, donde se equivoca Claudio é donde debería ter máis protagonismo, generar o fútbol de outra maneira e intentar someter ao rival de outra maneira. A miña forma de ver, ahora que Claudio plantexou mal ou fixo mal, para min non. Para min non. Me gusta máis de outra maneira, eu entendo de outra maneira, pero para min non fixo mal. É un pouco un partido de ir 10º na tabla, xornada 10 tranquilamente, e non realmente de metes 3 equipos por debaixo, xogas en casa, estáche empezando a apretar o tema da Europa League, empeza, xa sabemos que con moita calma a Copa do Rei, este partido había que gañalo sí ou sí. Sí. Pero é o que falábamos antes, Pablo, é o que falábamos antes de que para min ven unha Real Sociedade que non é precisamente ahora mismo ningún equipo que che poida realmente meter medo, a pesar de que ten unha grandísima plantilla, ollo, pero venche aquí en horas baixas, venche, pois eu creo que o Celta debería ser máis atrevido, ter o balón, plantexar o partido de outra maneira e xogando na casa, empurrando ao público, pois para min debería de habelo feito de outra maneira, pero bueno, é a miña visión. A mí parece realmente un mal partido en xeral, non me gustou o partido, mesmo cando estaban 11 contra 11, non foi un partido moi atractivo para min realmente, moitas imprecisións, moitos erros, moitas faltas, moi trabado, malo árbitro, pois foi un partido que a min realmente como espectador non me parece un partido atractivo. E despois, bueno, pois evidentemente autorretrátase
Starfelt deixando o equipo con menos 50 minutos, e así Sí. é moi difícil sacar algo positivo cando precisas os 3 puntos, pero eu non penso que sexa simplemente mala sorte ou que simplemente as cousas veñan mal dadas, porque se de 9 partidos non gañas ningún, pois aí sí que as matemáticas funcionan tamén, son parte do fútbol tamén. Non pode pasar un partido, 2, 3, pero 9 partidos nos que o Celta non consigue gañar nin un solo xogando os 6 na casa, pois penso que aí sí que hai que facer un pouco de comentario, un pouco de autorreflexión, e que non pasa nada por criticar un pouco se que non nos gusta o que esteamos a ver. Outra cosa é que si nos guste o que esteamos a ver, e cada un pois ten a súa visión sobre iso. A min pois non me está gustando este comezo de tempada, e non simplemente polos resultados, senón porque ademais tamén vemos que o Celta case que nunca deixa, bueno, non deixou a portería a cero prácticamente, penso que en ningún partido, nin ¿no? prácticamente esta ni temporada. nada, nin en Liga, Nin nin en ningún. Europa League, ni nada. Tendo un portero que está a facer un traballón impresionante. Tendo un señor porteiro, efectivamente. Bueno, antes de nada, hai que ser educados. Saludamos a xente querida do noso chat, incluído o señor Sergio Suárez, que nos daba as boas noites desde CE, un pouco máis preto de Mario Seijas que os demais. Bo sitio. A Comunidade Económica Europea, ¿no? Efectivamente. Estuve en ca miña moza en CE hai pouco. Gustoume a playa, moi graciosa. E un mes despois morreu afogada unha señora nesa mesma playa. Vaya por Dios. Dios, pero que ven esto, Pablo. Acuérdame que estaba traballando e vin o boletín do 112 e digo, joder, que pena. Mira que esa playa parecía... Perdón. Bueno, estou inquieto porque vexo a relamerse aí a... Efectivamente. Saludamos ven a todos os... Ven con cara de querer dar... A todos os ben queridos Señor Alex, televidentes da provincia da Coruña, pero tamén temos que saludar, por suposto, o señor Alex, que ven hoxe cunha barbiña e un bigote perfilado, como se perfilou Jones para pegarlle a porta. Justamente non o vexo, porque está vermello todo aquí na miña pantalla. Pois non sabes o que te estás perdendo, Antón. Boas noites, Alex. Boas noites. Como estás? Vexo ben. Vexo que hai moitos pecadores por aquí. Están falando do nome de... Coincidentes tamén. De Claudio Embano. Así é, pero bueno. A ver, escoitei dúas barbaridades a Mario. Non, a ver, cada uno ten a súa opinión, pero eu creo que precisamente Claudio está a ver o problema que ten o equipo, e igual a cousa é que non temos equipo para levar a iniciativa. Explícome. O Celta toca moi ben o balón, sí, moi ben, pero onde toca moi ben o balón? Eu canseime este ano de ver partidos nos que supostamente dominábamos moito, pero eu tiña a sensación, e así se pode ver, que podían pasar 3 días ou 3 semanas e non marcamos un gol. É dicir, para min, non quero ser moi pesado, pero o ano pasado vivíamos moi cómodos cun perfil na dianteira como Alfon. Este ano non temos alguén que teña ese desequilibrio. 3 minutos leva en antena. 3 minutos. Esa é de novo o nome de Alfon, E a Gas Damián, sí, porque non temos un encarador dese perfil que cando o equipo sí, non terminado... Sí, temos, pero na sombra. Si témolo, que pasa que ainda non apareceu. Que barbaridade, eu non o vexo. Como non ande por aquí. E logo, pois, é moi preocupante tamén que eu vexo que o único xogador do plantel do Celta que acelera o xogo na línea de 3 cuartos ten casi 40 anos. E na línea de medios o ten Mario aí de fondo. Entón, se ti queres dominar, pero non tes a ninguén que sepa o que facer co balón antes de que chegue, ningún acelera as xogadas,
os equipos non sei se os dades conta, pero creo que saberon coa tecla de como defender ao Celta e todos os equipos neste ano están plantexando un bloque baixo. E cando outros anos sempre tivemos ese problema de que costanos unha barbaridade atacar bloques baixos, eu creo non é cosa deste ano, Toda a vida. novas 4 ou 5 tempadas estamos cansos, creo, de ver embalaídos o típico Xetafe, o típico Mallorca, o típico Granada, o típico Cádiz, que ven encerran na área e o Celta todo o partido atacando e precisa de 20 ocasións para meter gol e eles nun córner mal botado, nun contraataque no que o defensa erra ou o que sexa, con moi pouco meten gol. Entón eu creo que Claudio vendo que todos os equipos veñen a defender en bloque baixo, está dándose conta, Claudio creo que ve, ao igual que eu, que imos facer moito máis dano cando temos espacios. Polo tanto, eso, se ti crees que tes un equipo para facer dano aos espazos, pois non podes plantexar un partido de sobar o balón, porque Ilais Moriba a min encántame, pero Ilais Moriba non ten claridade para atacar un bloque baixo, pode sacar un zurriagazo dende 30 metros e colala pola escuadra, pero nada máis. Fran Beltrán, o mesmo. Hugo Sotelo, pois ten sí que pode ter a capacidade, pero Hugo Sotelo o que precisa é ese medio segundo de facer as cousas antes. O sea, Damián, sen ter a calidade que ten Hugo Sotelo, É que aí está. Damián acelera moito máis as xogadas, porque Hugo Sotelo é recibo o balón, controlo, levanto a cabeza e intento colala por donde este. Para atacar un bloque baixo non tes ese tempo, porque ese tempo que utilizas para levantar a cabeza, o equipo xa ordenouse. Pero E logo arriba, pois máis do mismo. Temos ao Panda, temos a Pablo Durán, que sen espazos, pois non ten as virtudes que ten que tener para atacar defensas con bloque baixo. Tes a Jutla, que o mesmo, de calidade, pois ten calidade, pero para dar claridade en un bloque baixo, non. E non temos a Alfon, que desequilibra, non temos a Fer López, que con un último pase xa o ano pasado arreglou 2 ou 3 partidos, e Iago, pois non podemos ter a Iago 90 minutos partido tras partido. É preocupante, e a mí preocúpame. Eu non quero ser, sempre o digo, se vaticino algo a prol do Celta, quero acertar, pero se vaticino algo que é negativo para o Celta, non. Pero o vi a venir, e van 10 xornadas en un partido contra a Real Sociedade en Balaídos, alternativas John Abdelagui e non Brian Zaragoza. Ajá. Aí está. Bueno, pero porque John Abdelagui pode xogar en punto, é o tío máis rápido que tal, e Brian é un xogador de banda específico. A nada absoluta, por certo. Estamos de acordo, creo, Mario, que aquí penso que hai un conocemento do futbolístico moi amplio comparado con outros lares. Creo que estamos no certo en que Brian non saiu polo defensivo, non polo atacante, porque Brian tamén cunha da Real Sociedade volcada aos espazos podía facer moito dano. Pero Alex, eu creo que non saiu precisamente porque o que fixo Claudio na segunda metade foi entregar o balón e sair a contraataque para ver se podía conseguir unha opción, que a conseguiu pero non marcou, non? Entón penso que é por iso, porque Brian realmente non ten as mesmas cualidades que el Abdelawi, non? Claro, pero estamos de acordo en que Brian Zaragoza aos espazos cun equipo a tumba aberta pode facer moito dano. Pode facelo, pero tampouco é especificamente o que tal. Eu penso que ao mellor a espazos abertos igual pode facer máis daño para min Williot, que en conducción é un tío difícil de tumbar, é un tío que aguanta moi ben o balón, que igual que Brian. Penso que Brian é máis específico para atacar. A ver, para min o problema está moitas veces que, quero dicir, que Claudio que se está encontrando moitas veces e que plantexa o partido para disputalo de home a home, presión todo o campo, mil historias, e logo que encontrase con que ao final o rival metes atrás, metes en un bloque baixo e resulta que, claro,
sacache unhos xogadores para disputar o balón todo o puto tempo, e cando tes que atacar o bloque baixo, pois non tes ese tipo de xogadores para ter o balón, atacar e regatear. Entonces, creo que ás veces, Claudio, para min, por eso se equivoca, ten que ser un pouco máis valiente, pois precisamente por iso, porque creo que ten que sacar primeiro, Damián teria que xogar moito máis minutos, moitos máis, porque precisamente o que decías, é o que máis agiliza o movemento do balón. E penso que todo o mundo neste que xogamos un pouco o fútbol ou que estudiamos un pouco o tema do fútbol, ao fin e ao cabo o fútbol son espacios, saber atacar espacios, saber facer espacios, saber generar espacios. Por qué? Porque cos espacios pois chegan as posibilidades dun desmarque para que entre para marcar gol. Cuestión, pois que claro, se tú pos xogadores que sí que poden aguantar moi ben o balón, pero que tes ese balón durante 2 segundos ou 3, cando, por exemplo, Damián duralle medio segundo o balón no pé ou un segundo, estás perdendo un segundo e medio, que neste fútbol é unha barbaridade. E despois, que para min, quizáis, que Brian tampouco esteña, quer dicir, que eu sei que non está ben, pero mellor o que lle tes que dar, porque é dese tipo de xogadores que supoño que se ten que sentir un pouco protagonista, que se ten que sentir un pouco tal, penso que a Brian debería tamén de intentar metelo e intentar os partidos que pode ser protagonista, intentar de verdad para que Brian pille un pouco a forma, porque Brian si está ben é un xogador determinante, joder. Que pasa? Pois que, bueno, eu entendo tamén que, claro, no estado que está, a mí tamén tería moita dúda de se o meto para ver si de verdad desperta dunha vez ou si eso. Claro que sí. O que pasa é que quero dicir, para mí si temos xogadores para xogar a iso. A mellor non temos é o que dices tú, vale, Iago non che aguanta, pero penso que temos outro tipo de xogadores que poden xogar. Eu penso que Hugo Álvarez pode xogar nesa posición perfectamente e facelo espectacular. Penso que na alternativa a Brian Zaragoza ou facer un plantexamento someter seguido ao rival, a uns minutiños de vez en cando a Ángel Arcos pódenselle dar, porque Ángel empezou moi ben esta temporada co B. Penso que sí que pode haber ferramentas e penso que sí que hai xogadores. O que pasa é que, bueno, pues, igual hai que pensar en que o mellor si plantexaxe, quero dicir, eu entendo perfectamente que si desde o principio plantexes o partido a disputar a posesión, as segundas xogadas, etcétera, etcétera, o rival entres no seu trapo, ti de repente da noite ao día non podes facer 4 cambios ou eso e cambiar absolutamente todo para xogar co balón nos pés e cambiarlo todo así por arte de magia. Non o podes facer, e menos nos tempos que tal. Claro, tes que esperar a segunda parte, tes que ver como vai o partido. Entón, creo, igual o que tes que facer desde o principio plantexar outra maneira, que é o que digo con Claudio. Bueno, quero dicir, eu que creo que Claudio en ningún momento plantexou mal ningún partido. O que creo é que ao mellor os pode plantexar diferente e mellor, ou para o estilo do xogo que ten o Celta. Eu sí creo que sí que hai xogadores para xogar ese fútbol, como Benítez decía que non había xogadores para tal, e despois había... Chegou Claudio con 2 pezas porque foi subir a Damián e a Hugo, e con 2 pezas prácticamente, pois cambiou a cara ao equipo. Entón eu que creo que siga vendo esos xogadores para xogar a iso. Eu pregunto vos o fío desto. Eu creo que podemos estar de acordo en que non gañamos un puto partido e algo está fallando respecto ao ano pasado. Que é o que botades en falta do Celta que gañou moitos partidos o ano pasado para chegar a 50 e tantos puntos e que non estamos vendo con prácticamente os mesmos xogadores? É que melloramos a portería, temos a Iago un aniño máis vello, pero o resto máis ou menos, quitando o que vai falar o señor Alexa de primeiro lugar. Non podes facer esa pregunta, hombre. Home, a efectividade, Pablo, eso é así. A efectividade que tivo o Celta o ano pasado, pois tampouco é normal, non? Houve partidos nos que o Celta chegaba 3 veces arriba e metía 3 goles. E iso pois non vai pasar sempre, non? Tendo en conta que ademais o Celta está a ter problemas no que ten que ver cos argumentos ofensivos, non? Ten poucos, non crea as ocasións de gol que creaba ano pasado, e despois, cando crea algunha, pois non está a entrar o balón. Eu penso que a efectividade é unha cousa que no fútbol é importantísima, non? Se creas 3 ocasións, se marcas 3 ou 2, pois é máis probable que vai a sacar algún punto que se non metes ningunha, non? Ou se non creas ningunha. Houve partidos tamén o ano pasado nos que pois o Celta case que non chegaba arriba, pero despois chegaba e marcaba un gol. Iso non está a ocorrer. Penso que nese sentido esa é unha cuestión que penso que é evidente,
pero da que tampouco se está a falar demasiado, non? Porque o ano pasado o Celta tamén gañou partidos que tamén podería non ter gañado, entón estaríamos falando de outra cousa, non? E despois, para que falen os demais, pero hai unha cousa que dixo Alex que ten razón, que o Celta é posible que non teña un equipo como para estar sobando o balón continuamente, pero o que é certo é que o Celta na saída do balón ás veces soba o balón demasiado, está obsesionado o Celta con sair co balón tocando dende atrás prácticamente no 90% das ocasións. E iso, nalgúns casos, como ese gol anulado famoso, pois acaba sendo algo que remata estando en contra do Celta, non? Porque hai pérdidas de balón, hai goles que saen diso, sí, é un equipo que eu vexo que continuamente está obsesionado con sacar o balón xogado. E non sempre é preciso facer iso nos partidos. E a historia do propio Celta, con esa lamentable idea que había hai uns anos de fútbol de salón, bla, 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 pois iso fixo moito dano o Celta e agardo que non sexa este outro ano no que esteamos a ver iso. Alex, non che parece que o Celta soba demasiado o balón dende atrás? Sí, eu neso sí que estou moi de acordo con vos. Creo que se pode ser moito máis vertical, aforrarse 40 cambios de orientación e, sobre todo, tomar riscos que cada vez máis creo que estamos tomando demasiados riscos en área pequena. Como se ha pasado. E ollo tendo, por certo, bo porteiro para isto, polo menos o meu xicio, que creo que non é un tema menor, porque quizáis teñe que pedir xogar cos pés ou outros porteiros recentes no Celta. Para min non che dan o que te pode dar Johnny Dorrado, que polo menos pareceme cumplidor, unha solución con tanto cambio de central que temos. Oye, pois se algún lle cuesta un poquinho máis, xa sabemos que Marcos Alonso non é Manu Fernández, pero dependendo do momento, unha conexión Radu-Borja Iglesias, que creo que vimos algunha neste mesmo partido, pois creo que pode ser tamén un recurso. Eso, e sobre todo tendo un dianteiro que xoga tamén de costas a portería, porque é moi difícil se Borja protexe o balón, está de costas e ten o balón controlado, é moi difícil que non tome unha boa decisión. E logo temos xente detrás que se Borja toca de cara, xente que pon o balón donde quere, o sea, porque Hugo Sotelo e Damián poden facer de pases de 30-40 metros que dan, van facer 8 ben de cada 100, o sea, de cada 100, de cada 10. Eu sí creo que pode ser unha variante moi boa. Por terminar co tema, porque eu quedeime un pouquito con gañas de falar, pode ser que a miña memoria falle, o sea, a ver, non, falo en serio, ahora non vou, pode ser que a miña memoria farie, pero intento recordar partidos do ano pasado nos que tiñamos moita efectividade, Antón, xuro que non se me ocurre ninguno, o sea, eu creo, si marcábamos goles, porque cando non tiña unha racha tiña outro, pero eu creo que serábamos moito máis do que al final. Isto tamén. Sí, no, pero ao final da Liga non, pero creo que ao principio de Liga sí que estábamos por riba dos goles, dos expected goals e todo. Bueno, e ademais, pero ao principio de Liga gañamos a la vez Valencia e logo estivemos 6 ou 7 partidos en gañar. Que sí, que non andivemos aí de tal, pero creo que ao principio de Liga estivemos como igual non sei cantos partidos que sí que estivemos por riba das ocasións que generábamos e xogábamos todo. O gol aquel de Beltrán, que barbaridade. Pero quero dicir, na temporada en global para nada, eu creo que fora eso, Pero ademais había momentos no que los que o Celta marcaba o gol no momento adecuado para gañar un partido, para empatar un partido que estaba perdido, ese tipo de cousas. En os últimos minutos marcamos goles de Ferber, goles de Fer López, etcétera, non? Que agora pois non está a correr. Eu achaco máis iso a confianza que tiña o equipo. Bueno, eu agora quero plantexar unha cousa, e digo, os dous mellores partidos desta tempada cales foron? Aí iba a ir eu, que ahora toca Palito Pati. Atlético de Madrid. Bien. Sí. Atlético e PAOK.
Porque xogou o Bueno, Celta, sí, claro, foi vale, como de o Europa Pau League. podelo poñer, ponte como queiras, mil historias, que sí que é un equipo máis pequeno ou eso. Estou mo Betis. Pero con outros equipos que tamén deberían de ser de outra maneira, deberíamos de ganar a iso. Entón o tema cal é? A que xogou o Celta? Con que xogadores saiu? Para ter o balón? Entón aí para min, por iso eu me baso nesas cousas. A mellor cara do Celta está se vendo cando o Celta ten o balón nos pés. Cando o Celta ten esos xogadores, sobre todo cando xoga este de aquí atrás. Cando xoga este de aquí atrás. Que volva, Entón, para por min é o favor, tema que de que volva. ten que haber xente que sepa ter o balón nos pés. Para min ten que xogar tal e como está o equipo, pues seguramente porque Iago non pode estar 90 minutos, todos o vemos, quer decir, sigue sendo un crack, sigue marcando as diferencias dependendo do partido de todo, pero sigue tendo moitas cousas, obviamente Iago aporta moitísimo, pero para min, por exemplo, Hugo é un xogador que en 3/4 para adiante ten que estar aí arriba, ten que darlle máis minutos, para min. Pero tamén ten que xogar Damián, para min teño que xogar xente que de verdad pues teña ese pé, teña ese tal. E incluso, me atrevo a decir, porque me vai chover de todos os lados, penso que vai sendo hora que se lle dé un pouco de continuidade a Brian e que se lle den xa como que uns partidos ultimátum ou que seña para que espabile ou senón para intentar sacalo no mercado de inverno, cortar unha cesión ao outro lado, que se vaya ou que faiga algo, porque se veu para aquí, pues ten que aportar desde ya. E ten que xogar ser ese xogador determinante porque ten unha ficha demasiado tal. Pero vamos, para min ten que sacar xogadores que sepan ter o balón nos pés sí ou sí. A ver, esta é a segunda parte que eu quería rebatir con todo o amor do mundo a Mario, pero eu creo que a túa opinión que das de que o Celta ten que salir, o sea, de que Claudio non é valiente, o Celta ten que salir a dominar e así, choca frontalmente coa túa opinión de que na maioría dos partidos foimos superiores. Eu quero aportar datos. Fomos superiores, claro que fomos. Contra o Xetafe. Pero que, a ver, un momento. Para que veades se temos pero o Getafe, Dios mío, aquel partido. Vale, contra o Xetafe, 69% de posesión. Pero eso foi un infrapartido, por Dios, non recordes máis o puto Getafe. Vale. Xa, pero vamos a ver, No. Pero eso Pero escoita, eso rebato cheo nun momento que me vas decir. É que non me fai falta nada. 65% de posesión. Con que xogadores? Con que xogadores? 60% de posesión. Vale. Precisamente, se tes a Pablo Durán encarando a un tipo, é imposible. Quero dicir, é como ir a un rally de terra con un Fórmula 1, que me dá igual que tengas un Fórmula 1, que estás nun rally de terra. É que non tes a ferramenta para facelo. Quen tes que ter? Pois un tipo que desequilibre. Tú xogarías con Borja a contragolpe? Pois sí, se vai recibir e vai actuar de pivote e sacar de tal, sí. Pero para correr como tal, tú queres levar ese tío? No, terás que levar pois unha bala, joder. O Piojo López o Valencia do Piojo López non sei que, claro, obviamente non iban a gañar partidos porque tiñan balas arriba e xogaban o que xogaban. E facíano ben ese xogo. O que pasa é o que quero dicir. Tú podes ter toda a posesión que queiras, que é o que nos está pasando, que o expliquei antes, en plan, si tú sales a combatirte segunda xogada, partidos de igualar a nivel físico e tal, despois, se o rival che dá o balón e tú te encontras que tes o balón nos pés, pero que non tes xogadores que señan diferenciales nin regateando, nin abrindo espacios, nin con balón nos pés, é imposible que generes. E vas ter toda a posesión do mundo, pero non vas a generar. Entonces, que é mellor? Sair e que che faigan iso ou xa ir xa coa idea de vou ter o balón, vou sacar estos xogadores que sí que poden generar esos espacios ou que sí que poden mover o balón rápido para ver si se genera un espacio ou que faz? Claro, é que aí está o tema. E ainda así, o Celta, para min, na maioría de partidos foi superior. Ainda así. Por iso digo que sí que creo que o Celta ten equipo non como para ir a outra vez nos clasificamos para Europa, las Virgen María e tal, como mellor pode pasar, pero que decir, pero sí que ten equipo para non pasar ningún tipo de apuro nin tal, nin ganarllos moitos partidos dos que perdimos para ganarlos de sobras. Xogando co balón nos pés, non... Quer dicir, co balón nos pés me refiero, pero acabando 3/4 e generando de verdade ocasións e todo tal, non por ter a posesión e punto. Vale, pero entón cal crees ti que son as opcións, as mellores opcións para xogar de esa maneira, a ver. Joder, pues calquera dos dianteiros en punta pode ser, dependendo do rival, porque hai rivales que che van, claro, se encerra máis, tipo Getafe ou iso, obviamente Borja, ten que ser sí ou sí. Se son equipos que pues, che deixan un pouco máis de espacio polo medio, Jude Gla pode ter máis repercusión aí tamén.
Na dereita creo que hai dous xogadores que deberían de xogar aí ou deberían de ser os dous fijos, que sería Iago Aspas e Hugo Álvarez, para min. Na esquerda, aí xa te plantexas que ten que xogar, claro, obviamente, o Williot ou que tampouco entendo. O Williot para min fixo un partido bo contra o Atlético por aí e tampouco non sei. Penso que igual No, pero Bilbao está mancado. anda Mancouse mal. con Sofía. Non le... Ten para Vale, 2 vale. semanas. Vale, pois se non, claro, Brian Zaragoza hai que darlle, o sea, ten de algunha maneira ten que empezar a espabilar e tal. O único que, claro, para min o que creo é que, claro, Claudio está estos huevos porque o tipo debe ser máis corto que o que sei e non entenderá a maneira de presionar e de defender de Claudio. Entón me refiero, esos pa aí arriba. Despois, obviamente, no medio campo, para min, fijo, si ou si Damián é un xogador que lle dé equilibrio ao lado, como pode ser ou Ilais ou Beltrán. Quer dicir, calquera dos dous. Dependendo do partido, me decantaría máis por un ou por outro. E claro, Sotelo pues, tamén intercambiando aí con Damián, pero para min Damián debería ser prácticamente fijo sempre. Pero bueno, quer dicir, igual tamén porque teñes ese cariño ou eso. Creo que Sotelo tamén é capaz de facer o que fai Damián. Que pasa é que para min en certos momentos o que dices ti, se lía máis co balón. Para min Beltrán tamén ten o tema de que tamén se lía máis co balón. Entonces, pues, eu incluso algún partido apostaría precisamente por Damián e Sotelo incluso. O sea, quer decir, dependendo se vamos a ter máis ou menos o balón, pero eu, vamos, atreveríame sin duda algunha. E despois, claro, nos carriles, obviamente, tes que generar fútbol de alguma maneira, é dicir, para min o problema dos carriles é que igual na esquerda tes que meter a alguén un pouco máis de contención, porque creo que claro, que depende tamén todo do partido dos rivais, pero bueno. Pero me refiero que sí que aí é onde vexo igual quizáis un problema para generar un pouco máis de fútbol e de mil historias. Vin a Mingueza apretar atrás, caíanse máis lágrimas, macho, cunha carreira de Mingueza apretando. Bueno, non de... estivo mal Mingueza, para min non fixo un excelentísimo partido de unha asistencia tal, pero fixo un partido decente. Para min non teño nada que dicirlle este partido. Sorprendentemente. Bueno, pues con iso que hablamos, o que quero decir é que agás Damián todos tiveron as oportunidades de xogar arriba e con ninguno foimos o equipo que éramos o ano pasado. Bueno, Iago Aspas xogou dos primeiros 7 partidos 6 de titular. Hugo Álvarez xogou arriba. Bilio tivo oportunidade. Sí, pero xa non xogou de inicio, xa non xogou de tal. Quero dicir, é que ao mellor as combinacións que utilizas non utilizas de tal. E para min Pablo Durán, a pesar de que é un tío que fai moi ben as presións e diso, sóbrame moitos partidos. Eu a Pablo pois vexo e pois como é Caruso nos equipos nos que está na NBA. Para mí é un tío que ten que salir desde o banquillo. Sí, ten que sair desde o banquillo a facer a presión e a tal, pero eu vexo como un revulsivo, non vexo que sí que algún partido pode salir titular algunha cousa, pero Caruso, moi bo exemplo. Xogador clave, é clave. É que clave. En todos os equipos. Pero creo que Pablo Durán pode ser clave, pero de outra maneira. O meu modo de ver, joder. Pero que veñes a enterrar a sociedade, Pablo Durán, xa o falei, é clave e de outra maneira. Os espazos que abre Pablo Durán sí, pero non digo que non, xa, pero quero dicir, claro, pero a ver, pois precisamente, se vas a salir e plantexar o partido como plantexa Claudio, pois claro que pode ser titular, eu doulle a razón a Claudio. Agora, pois precisamente igual o que eu digo é que igual ten que xogar a outra cousa, a mellor pois Pablo non pode xogar tanto para min, porque quero dicir, a hora de ter o balón nos pés, pois ao mellor non é tan hábil e non genera o xogo nin as cousas que generan outros xogadores. Entón, para min co razoamento que fixestes agora, entón Claudio non é que non sexa valiente e non quera o balón. Na túa opinión, no. O problema vamos a ver. Tradúcase na elección dos xogadores. No, refiérome á valentía de ter todo o tempo o balón e arriscar máis a hora de teño o balón, vou un pouco máis arriba para generar máis espacios e tal. Refiérome a ese aspecto. Non quero dicir que Claudio non seña valiente, para nada. O sea, Claudio é normalmente valiente, intenta sempre contrastar o rival, sale con todo. O sea, en plan, a ver, refiérome a valentía de decir, arrisca un pouco máis. Sale cos xogadores que tes que sair en plan a ter o balón e a generar, pero en plan fai superioridades arriba, ainda que te teñas que arriscar un pouco máis atrás.
porque para min foi o Celta que vimos xusto cando ao principio, cando chegou Claudio, era moito máis así. Pero Mario, eu penso que unha das diferenzas entre este ano e o ano pasado é que o Celta este ano para min é moito máis previsible en ataque co ano pasado. Pero Entón, vamos a ver. Pode ser por diferentes razóns, podemos entrar a valorar por qué as Escoita, pero o combinacións tema é, de xogadores a que ver. tenían que estar. Pero non me irás decir que o Celta, con excepcións de algunhas xogadas magníficas como a do gol contra a Real Sociedade, non é un equipo que prácticamente telegrafía o que vai facer cando chega a parte final do terreo. Vamos É a que ver, prácticamente como os vamos Tennessee a ver. Titans xogan moi ben Vamos a ata que chega o momento de Vamos a ver, que marcar o touchdown, e non marca. parece que falo chino, me cago en Dios. No, pero eu entendo que A ver, pero a ver, estou de acordo se con tú que di. sales, Pero- escoita, pero- se tú pero- sales, escoita, se tú sales a xogarlle a Real Sociedade, é dicir, tú sabes que a Real Sociedade, como lle están facendo todos os equipos normalmente ou iso, che emparexan de 1 a 1 ou prácticamente a todo, quer decir, sempre sacan unha línea de 5 porque Claudio ataca e tal, e iso. Pensei que era a bufanda do Atlético de Madrid. No. Bueno, Só faltaba. se tú sales con iso, pero despois, ao mellor, despois de X tempo, de estar todo o tempo pelexa que non hai fútbol para ningún, aparte diso, che fan un bloque moi baixo e tú tes ali, para xogar balón, a Ferran Jugla, que non é un gran creador de xogo, a Pablo Durán, que non é un gran creador de xogo. Hai que falar de Estamos de Ferran acordo, Jugla, Entonces, cal é o tema? Joder, pois por eso mesmo estou dicindo, coño. Pero estamos de acordo. O plantexamento de Claudio foi xogar No, no. os espazos. No, porque Precisamente o Claro. gol do Celta vino dunha xogada nos Sí. que había espazos. A Sí. ocasión Sí, de Jones, sí, efectivamente. unha xogada Vale, E perfecto. aí é onde non é previsible, Perfecto. pero mirando de parte do partido é o mesmo Perfecto. unha outra vez e outra vez. pero dependes de esas 3-4 xogadas clave, punto, que vai Claro. haber 3 ou 4, punto, non vai haber máis. Entonces para Pero min é onde creo se que o equivoca. que eu digo non se pelexa co que ti dis, Mario, simplemente completa un No, pouco que a ver, o o que tema, ti dis, o tema é o que digo, que ao final o rival que fai dacho o balón porque sabe que non tes xogadores para claro, desequilibrarte. efectivamente. Bueno, pues efectivamente. verás que por eso mismo estou dicindo que penso que Pero por no eso da mesmo onde se eu digo equivoca Claudio. que os argumentos en ataque que ten o Celta son tan limitados, non hai problema para que lle den o balón para o rival. Pero co argumento do Celta en ataque, se salen outros xogadores igual pode cambiar. Bueno, pero en niso estou de acordo. Eu estaba ampliando esa idea. Entón, imos contestar a Pablo que votamos en falta do ano pasado. O xogador de Ourense. O que unha cousa que se vota en falta do ano pasado sen dúbida é cando estamos a dicilo, penso semana tras semana. Cando deixas ir a certos xogadores por pasta e despois non os reemplazas, pois evidentemente, non? A que xogadores? Pois, por exemplo, Fer López, o Alfon que levas mentando prácticamente dentro do comezo do programa, e despois resulta que eses xogadores que o ano pasado funcionaban, pois non teñen un perfil exactamente que os reemplace este A ver, en ano. teoría sobre o papel, a fichaxe que se fai de Brian Zaragoza para suplir a Alfon, en teoría se rendise, Brian ten que ser diferencial neste equipo, por Dios. Que ven e non rinde, é que lle faz, sabes? Fichas a Emre Moro o seu día, Golden Boy, non sei que, a teoría é que o tipo encima nesta liga poder xogar e destacar. Exemplo de nada, Mario. No, pero digo, pero escoítame, saleuche mal, pois saleuche mal, arriscache, sí, pero fichache un rapaz de 20 e poucos que ten un talento descomunal, que si che sale ben despois arriscou até certo punto, porque os cartos están no peto, iso tamén pero bueno, pero escoita, pero o tema é que Brian Zaragoza non é un mal xogador para nada. No, eu non penso que este. Aquí non está rendindo. Entón, se non rinde, claro, te vas a acordar de Alfon, non te vas a acordar, carallo, hombre, claro. Pero claro. Eu volto a decir que eu vexo moito potencial en Brian. Pero es que claro que hai. Esquecemos que de momento o Gallá se salga en Vigo e paguemos a súa opción de compra, pero de momento está vivendo de 3 meses vos que tivo no Granada, que é un xogador que no Bayern de Múnich non xogou, é un xogador que nos Asuna fixo uña. Nos Asuna esta lesión xogou moi ben,
Hasta o que pasa é que Sí, despois de lesionarse pero xa non para desapareceu. ser ese xogador no que bases toda a planificación deportiva. A eso No, hombre, joder, refírome Ah, a claro que non. claro que no, No, claro, pero claro. para eso Aí, tras aí o é o que vou Panda, eu. para eso tras a Ferran Jutgla. 6 kilos Claro. de límite salarial co dineiro de Brian podías traer 3 xogadores de 2 millones de límite salarial. Entón, para mí sabedes que non sou de botar moita merda ao clube porque penso que están a facerse as cousas medianamente, bueno, bastante ben cos seus erros, pero bastante ben. Pero de Brian eu foi un fichase que non entendí, igual tamén pola ilusión do que era o plan A, por así decirlo, que logo as comparacións son odiosas. Pero bueno, por certo, xa que aproveitando que viño a Real Sociedade, que ben encaixaría Brais neste equipo, non? Por exemplo, Sí, niso pensei moito. Aledoume ver os aplausos cando saiu. Joder. No toco. Está negro, É un xogador que Igual, efectivamente estaría magnífico neste equipo do Celta este ano, iso está clarísimo. non sei, pero igual vemos 10 ou 12 ou 14 partidos de Brais este ano en Balaídos. Non digo máis. Será moito Bueno, pedido. a min non me disgustaría esa idea en absoluto. Brais en inverno, home, si marcha Brian A min Zaragoza. non me disgustaría esa idea. a ver, podría abrir cedido, non creo que veña de compra difícil. O Celta en Cedido inverno non pode ser, compra pero de nada, compra- non, por Dios. A Real Sociedade non é parva, pero para iso ten que pasar moitas cousas, pero en plan mercado, refiro. Bueno, estamos ya dando moitas voltas a ver, Pablo, E Fer López? por onde tiramos ahora? Veña. Por gañas Sí. tampouco era. Eu cando vos empezades aquí a sacar os coitelos, calo, aprendo, saco a No, bufanda. que los non, A noite dos coitelos longos, efectivamente. Estamos no Samaín, isto ten que ser algo Claro, terrorífico, senón No, sí, terrorífico leva sendo xa desde agosto, veranillo San Miguel. Mira, entón, eso, que maravilla. Buah, claro, imagínate esa imaxe pola noite. Estás en Silent Hill. Non sei se ven por aí ou non, pero aí están. Na casa do veciño. Moi ben. Bueno, voltamos. No, dixo Samaín, dixo Halloween, entón Sí, pues sí, había sí. que Sí, sí. ilustrar. Moi ben feita, entón, sempre no pé da noticia, como debe ser. Eu teño ganas de falar de, o sea, creo que o tema Brian Zaragoza dá para moitas aristas. Creo que tamén esa cláusula de obligatoriedade pode ter que ver. Creo que, bueno, é difícil que un xogador, como se decía, cumpla, non sei se era o 70% dos minutos ou algo por estilo. Cualquier xogador en cualquier estado de forma cun esquema de Claudio Giraldez pareceme realmente complicado, pero máis alá de eso sí que me parece osado, con todo o que estamos dicindo, co que dice incluso Alex do límite salarial. Eu non comparto, por certo, esa opinión. O sea, eu creo que se chega a vir Juan Cruz ou chega a vir Carlos Vicente, pois eu personalmente estaría pedindo Celta un pasiño máis, que neste caso sería Brian Zaragoza a priori. Con todo isto, deixar un activo así no banquillo, non sei hasta que punto o Celta, tal como está de cara a porta, tal como está de efectivos, efectividade, bueno, en xeral depende do plantexamento que saque este xoves, non? Porque contas que este xoves... Igual xa sale de cara. Bueno, vale, pero si temos que facer que un partido contra o Niza sexa representativo do que teña que facer uno o Celta, home, eu creo que a todas luces todos esperábamos un pouco máis de Brian Zaragoza, do cual xa falamos, eu creo que de abondo, podemos falar outra vez hoxe, pero sin velo xogar. O sea, non hai nada novo, máis alá de que é outro partido que non xoga. O que sí que vimos é Ferran Jutgla, que eu non sei onde ten o encaixe neste Celta. A mí sorpréndeme, despois saliu ben, porque ao final Pablo Durán acaba marcando pola esquerda, pero que non teña ese colmillo pola esquerda, que non sexa pois o día que falte Williot algo máis parecido a Alfon do que pode ser Pablo Durán por xogar pola esquerda,
en lugar de pola dereita, bueno, pois creo que máis de un pensamos que traíamos un dianteiro de cifras, non de grandísimas cifras, pero de cifras en escenarios contrastados, como era a carreira máis recente do señor Ferran Jutglà. Eu, de verdad, non sei que encaixe lle podemos dar. Son 5 millóns de euros, tamén grande parte do peso ofensivo. Oye, traemos a Borja, pero hai que rodear aos atacantes do Celta de xogadores con outro nivel, darlle ese saltiño que nos sube un pouco un escalón. Ferran Jutglà ven para eso, e a min agora mesmo non me di gran cousa. O sea, recordo o regate aquel dentro do área, non sei contra quen era, non sei se era o Girona ou que partido fora da casa. Meteulle un doblete a selección de Ourense, non sei se eso, ou meteu un gol, non sei se foi doblete, non, doblete foi por Durán. Bueno, meteulle un gol a selección de Ourense, podemos yo contar tamén. Pero a min Ferran Jutglà está me deixando frío, é un pouco a conclusión. Non sei que encaixe lle vedes, si ten que ser un dianteiro centro cando non este Borja, si ten que ser suplente de Borja, entrar en contextos concretos, si ten que xogar pola dereita, si ten que xogar pola esquerda. Eu creo que deixalo tamén no completo ostracismo ou que sexa un xogador irrelevante, como pode ser a día de hoxe Brian Zaragoza, pois sería un erro, posto saber que o Celta non sei se está para depositar os ovos da efectividade en Pablo Durán, por exemplo. Que faríades vos con este futbolista? A ver, eu teño que decir que con Jutglà estou moi contento. O sea, faltalle o gol, simplemente. Pero sen ir máis lonxe, no partido da Real Sociedade, o que dá o pase en profundidade a Mingueza, que prácticamente asistencia, porque Mingueza va tan ben a bola que Mingueza só ten que o sea, non ten ni que facer control. O sea, Mingueza meteu o pase a primeira e de Ferran. Entón, eu con Jutglà cero preocupación, porque sei que van entrar no seu día... Van entrar, vamos, de partidos 11 non entran. Vale. Gachaniga sacoulle o que era imposible de sacar dúas veces, no partido do Villarreal tamén fixo un tiro escorado moi bo que iba a escuadra e Luis Junior sacoulle. Entón, eu con Ferran... Onte tamén fixo un tiro escorado. E por facer o apunte, que non quería interrumpirte, pero eu non dixen que non fichar a Brian Zaragoza e fichar a Juan Cruz, non, pero que igual fichas ese encarador Juan Cruz ou quen sexa, e podes ter, en vez de os 6 millóns para Brian Zaragoza, dúas para o mediapunta encarador e outros dúas para o recambio de Fer López, e tes para un mediocentro incluso. Digo, máis repartir eso e non dar toda a planificación poderla nun só saco. O sea, pero simplemente era aclarar eso. Eu, obviamente, se me pose a elegir Brian Zaragoza ou Juan Cruz. Brian Zaragoza. Sin saber o rendimento, Brian Zaragoza. O sea, ya igual, pero Brian Zaragoza. Pero eu creo que non podes irar a planificación deportiva dun año de Europa nun só xogador, un xogador tan xoven e un xogador que tivo un rendimento moi bo, pero nun espazo de tempo moi curto. Por non quería irme a outra cosa, Ferran, para min, o encaixe tal e como está facendo. Unos días cando non este Borja de dianteiro, titular, suplente, pode xogar detrás do dianteiro. Con Borja eu creo que rinde moi ben, o sea, eu creo que son moi complementarios, de cando Borja ven a recibir, Brian ocupe o espazo, faga os desmarques, eu vexo moita chicha que sacar desa dupla. Para min Ferran, se diga o que, o sea, a xente pode opinar o que queira, pero os 5 millóns parecenme ben pagados e creo que va a dar moitas alegrías, e xa desde este ano. Bueno, eu non sei o que vai facer. Eu suscribo todo o que digo, o sea, non cambio ni un punto ni unha coma do que dixo con respecto a Jutglà. Digo o mesmo que antes. Eu estou bastante de acordo. Engadiría que, evidentemente, non sei o que vai facer, pero do que está a facer, dame a sensación de que é un xogador que fai máis do que parece.
penso que no partido da Real Sociedade, por exemplo, pois é un exemplo diso, un xogador que traballou moitísimo e que fixo un partido, bueno, non notable, pero un partido que non estivo nada mal, non? Dame a sensación de que tamén é un xogador que ás veces non queda totalmente claro cal é o seu cometido ou onde xoga, ás veces hai momentos dos partidos nos que iso quizá lle afecta dun xeito negativo, pero dame a sensación de ser un xogador deses que o que fai brilla menos do que realmente debería. Estou de acordo en que Jude Bellingham é máis que un goleador. Esta idea de que Jude Bellingham vai chegar aquí para meter 12, 15 goles, pois bueno, se mete magnífico, pero penso que ten outros cometidos e que aporta outras cousas o equipo que non é simplemente marcar. E os goles, bueno, pois agardemos que cheguen. E como te dis, Pablo, pois leva 11 partidos e non marca. Bueno, sí, é certo, pero hai que ver tamén o que os xogadores aportan en xeral, en total, non? Non simplemente se marcan goles ou non marcan goles. Eu estou bastante de acordo con Alex e con Mario. Estou máis preocupado con Brian Zaragoza ca con Jude Bellingham. Bueno, pois o futuro dirá. E non esquecerse que os dianteiros tamén viven de rachas, que igual mete o primeiro e logo tes como con Borja 7 partidos seguidos marcando. Recordo ano pasado que Borja tamén no primeiro mes meteu 3 ou 4 e logo hasta marzo non veu porta. E iso non significa que Borja non aportase moito ao xogo do equipo. Pero Jude Bellingham tampouco ten ese perfil tan ultra goleador, non? Claro. Non, claro, penso que hai que buscar outras cousas e é posible que cando marque un, pois, veñan máis. E o mellor remata a Liga marcando 6 ou 7 goles e non estaría mal. E non só en tarefas atacantes. Eu levei grata sorpresa porque eu vin algúns partidos dele en Bélxica e non presionaba como presiona no Celta. Es decir, eu creo que despois de Pablo Durán é o atacante que máis traballa en defensa con diferenza. O sea, fai presións de seguir ao lateral contrario hasta área propia case. O sea, eu creo que o compromiso de Jude Bellingham tamén está a gustarme moito, pero moito. Entón, tempo ao tempo creo que é das cousas das que menos temos que preocuparnos. Non sei se queredes falar de Starfield. Bueno, penso que a autoexpulsión deixa todo claro, non? Para min, eu diría, sen querer ser futurólogo nin nada diso, que tal e como estaba o partido, se Starfield non fai iso, o Celta gaña este partido. Entón, eu culpo totalmente a Carl Starfield de pôr o equipo no lugar no que o puxo, sabendo que tiña un cartón amarelo, porque, claro, para min ese tipo de cousas, máis alá de que o árbitro non xestionou ben os cartóns, etcétera, co que estou totalmente de acordo, pero ti non podes ir a 200 por hora diante da policía. Se vas ir a 200 por hora, asegúrate de que non este a policía por aí. E agora hai policía por todos lados porque está o VAR. Entón, facer ese tipo de cousas é realmente unha verdadeira estupidez. Agardo que Starfield pois teña reflexionado sobre isto porque parte deste empate ten moito que ver co sueco. Eu vou definir o pastel de Starfield cunha reflexión nada máis. Atención. Non vou facer A fea? Leña do árbol caído. Ibas a expresar... eu pensaba o mesmo, sí. Non, iba por outra parte, pero prefiro calar. Só vou decir unha frase. Se fixese iso, Joel Lago. Non digo máis. Eso xa se dixo neste programa. Dixémolo ao principio. Tamén hai que decir, o contexto tamén é importante, eu que digo. O sea, Starfield normalmente non fai estas cousas. Pois moito máis a mi favor. Joel Lago fai moito máis e non nos pulsan. Cuidado Ángel Herrera, Cuidado Ángel Herrera. Bueno, pero tamén hai que decir que se non en algunha ocasión a Joel Lago lle houvese enseñado a amarilla e houvesen expulsado, estaría ben expulsado
E aquí estaríamos falando de que Joel Lago é moito máis macarro do que aínda. Tamén conta nestas cousas moito a picardía con que as fas. Non só Correcto, facerlo, correcto. sino que se note moito. Starfelt, con 10 anos máis de carreira que Joel Lago, está a facerlo Non Sí, na cara do árbitro. na comisaría. Estou de acordo, Pero- estou de acordo, que é unha pardillada, Incluso Joel Lago coa súa Estou de acordo. impulsividade con 20 años igual espera a que o árbitro este mirando para outro lado e a dá logo. Pero non pode, o sea, Pero mira, é eu impossible. eu neste- capitando un equipo tendo, o sea, non, a eso mí- non pode nese pasar. sentido, Alex, dame igual que sexa Joel Lago, que sexa Carl Starfelt, que sexa o propio adestrador do Celta. Ese tipo de cousas non se poden facer. E menos diante do árbitro. É que realmente é algo totalmente infantil facer iso. E ademais, deixando o equipo toda unha segunda metade cun xogador menos. É que a min dame igual quen sexa. Pode ser o meu xogador favorito e eu ver, podo quero criticar dicir, ese tipo de cuestións. unha segunda metade e sabendo como depende o Celta do sistema de presión de Claudio, etcétera, etcétera, que penso que a mellor igual nos afecta máis ao Celta que a moitos outros equipos, non? Quero dicir, igual a un Bordalás ou alguén así lle afecta menos porque xa sempre xoga co bloque baixo e sale a contra. Entón, bueno, pues perde un para defender ali abaixo porque tampouco se nota tanto. Ahora, se vas a facer presión ou se vas a defender en campo rival ou etcétera, etcétera, pues claro, obviamente vais che notar moitísimo máis. Eu calquera xogador que faga ese tipo de cousas, ese tipo de reacción, sexa provocado ou non sexa provocado, que xeralmente sí que é provocado, pero dá igual, unha reflexión ben grande ten que facer e agardo que así sexa, porque é algo totalmente inconcebible e totalmente inaceptable. Tamén temos que decir, falando da idade e da madurez para facer iso, que hubo quen subiu a aposta de Starfelt. Porque logo vendo, o sea, eu vi no partido ás 2 da mañá. Eu vi no partido ás 2 da mañá. E antes diso, porque eu cheguei a casa o domingo ás 8 da tarde e puxenme o partido do Xetafe Madrid. Eu dixen, porque eu iba aquí igual critícaseme polos que ten medo ao descenso, pero eu iba co Xetafe a morte, a ver se fodían ao Madrid, e veo a un tal Alan Niom saindo no minuto 80 con 0-0 no marcador e dura 30 segundos no campo. E eu dicindo, pero como coa idade que tes podes facer semexante burrada, non sei que. Grande, Niom. Eu só quería foder é ao moi Madrid. grande. Niom é moi grande. Encontrome as o fai Starfelt, es que madre mía. A seguinte camiseta que vou comprar vai ser a de Niom. Porque eu estuve cagándome en Niom 4 horas seguidas. Se poño o Celta en a primeira mitad de Starfelt, pumba, e eu, joder. Para que falarei? Madre mía. Eso ten moi antimadridista, non sabía eu iso. Porque eu recordo que dixen, ademais, que estaba comentando o partido na casa e dixo, es que solo o sea, é imposible que un xogador coa súa experiencia cometa tal burrada ao final del partido e todo tal e como está. O sea, o dixen, é imposible que un xogador da súa experiencia tal, pues toma Starfelt. Toma dos tazas. Nos fuciños para que volva a falar. E digo eu, de non ser expulsado Starfelt, o Celta tería ganado este partido. Eu penso que sí. Pero bueno, eso é fútbol ficción, non? Pero eu penso que sí. Para mí, que non o comentei, para min foi o tercer peor partido do Celta, que para min estábamos gañando injustamente. O sea, a Real Sociedade sí que é verdade que moitísimo perigo non levaba, pero para min aos puntos, se noutros partidos digo que o Celta mereceu gañar, como contra o Villarreal ou tal, creo que é xusto decir que o Celta non tiña que ir gañando ao descanso, para min. Bueno, fixo un xogadón, non? Un golazo. A ver, é que as ocasións que xerou o Celta e xerou un par delas foron moi claras, joder. Quero dicir, con respecto a Real Sociedade non fixo nada. Mario, hostia, a min estar o Starfelt. O Yarzábal casi me pega un cabezazo rematando na liña de gol un par de veces. Un par de veces, eso digo eu. Sí, pero xa na segunda metade, non? No, na primeira. Na grada da animación, o Yarzábal tivo vaya que si na primeira. Bueno, esa é outra cuestión.
tamén. Nos corners non sei a quen marcábamos, pero os da Real Sociedade atacaban O dos corners é un tema aparte. Corner e o xogo aéreo, que a de veces que rematan os contrarios é realmente preocupante tamén, pero de todos os xeitos eu penso que tal como ia o partido. No, pero eu penso que se o partido chegase o descanso con ese 1-0 como chegou, pero con igualdade de forzas, eu vi a Real moi, non sei, como moi necesitada, moi nerviosa. Dame a sensación de que ese mesmo xa vedes, como son as cousas, que mesmo Celta puido marcar o 2-0 e finalmente mesmo pudo ter aguantado o 1-0, pero claro, tanto vai o cántaro a fonte que chega un momento en que se empata o partido, pero eu penso, realmente, sen ter feito o Celta un bo partido, porque para min non foi un bo partido do Celta e tampouco da Real Sociedade. A Real Sociedade mellorou na segunda metade porque tiña un máis e tiña o balón e asediaba constantemente, pero con 11 iso non tería ocorrido. Para min foi un partido pouco interesante, a min non me gustou ningún dos dous equipos, pero tal e como estaban as cousas o descanso, 11 contra 11 a segunda metade, para min o Celta levaría os 3 puntos. Eu estou de acordo contigo, o sea, eu creo que se o Starfelt non sae expulsado, o Celta gaña, pero eu sigo mantenéndome en que os cambios esas derían sido outros. Al igual que non gañamos e merecemos gañar, esta vez ao revés, pero para min creo que vimos partidos diferentes porque a primeira parte da Real Sociedade, sin ser a Real Sociedade de Champions League de outros anos, pero para min foi o equipo con moita diferenza que mellor xogou en Balaídos. O sea, na primeira mitade, logo a segunda, porque o Celta va a defender en bloque baixo, así, pero a Real Sociedade es que para min tivo moitas oportunidades na primeira parte que outros equipos non ten nos 90 minutos, en Balaídos, para min. A mí non me gustou ningún dos dous, realmente. Para mí foi un partido malo, aburrido, na primeira metade, e moi trabado tamén. Un árbitro que non soubo xestionar o partido moi ben, pitando moitas faltas, algunhas das cales non eran, e despois os cartóns amarelos pois moi mal xestionados tamén. Non pola expulsión, a expulsión é totalmente xusta, igual que o primeiro cartón para Starf. Vou vos dar unha de cal e unha de area. Xorxe Paz, que nos comenta, recién chegado á televisión ourensana: o Betis ponse 0-1 e non perdes. O Villarreal gaña 0-1 no minuto 90 e non perdes. O Girona gaña 0-1 no minuto 90 e non perdes. O Atlético ponse 0-1 e non perdes. Contra Real só os 45 minutos con 10 e non perdes. Calquera no anterior a 2023 serían todo derrotas. Pois é verdade. Iso é dos Monty Python, non? Look on the bright side of life. Evidentemente ve as cousas pola mellor banda, non? Pero sí, bueno, é un xeito de velo. É cómico que o Celta, se non me equivoco, a estas alturas da película, é o único equipo que ainda non gañou e non está en descenso. É que levamos, que son 7 puntos a base de empatar a uns. É que é unha cousa dantesca, que non sei quantas veces se viu. O tema tamén dos resultados 1-1, eu non sei se na historia, a ver, claro, aínda vai moi pouca liga, pero daqui a final de liga, como faigamos máis 1-1, pode ser o récord histórico na liga de Pero que queren decir? Que interpretades con tanto 1-1? Porque realmente que son partidos tan diferentes un detrás de outro, aparte un seguido do outro, porque xa me dirás que ten que ver o Atlético de Madrid co Girona de turno ou co Villarreal ou Betis. Eu creo que igual os próximos fichaxes do Celta son Sandro Tonali, algún máis que... non sei se sabes por que falo, pero... Quique Salas... Sandro Tonali, algún manera tamén... Non sei agora nomes, pero... Quique. Sí. Tema de apostas, non? Obviamente os temas das apostas. Eu creo que o Celta está baixando as cuotas do 1-1, pero vamos, a ritmos asisantados, vamos. Oye, Sandro Tonali, madre mía. Que me falta... No, por certo, a Sandro Tonali agora no FIFA quitaronlle unha de skills para que non poida facer ruletas. Es que son 7... Non, eu estou seguro que xa va o último récord. O sea, é moi difícil, bueno... tampouco moi difícil, pero hai equipos que en unha tempada inteira non chegan a 7 empates.
Porque o máis normal no mundo de fútbol é gañar ou perder. É difícil chegar a 7 empates, pero es que xa levamos... E que Oye, sexan todos un... escoita, porque eu recordo un Valencia e Real uns anos que era todo empatar, Real Sociedade, Atlético, Rayo Vallecano, Girona, Villarreal, Betis e Mallorca, 7. Eu estou seguro de que ningún equipo, se agora tivese que facer un Sandro Tonali, eu aposto a que ningún equipo hizo 7 unsuns nunha temporada. É que iso é moi difícil, realmente. O mesmo resultado. Digamos na jornada 9. Oye, que di aquí Adrián Fontán, el récord lo tiene el Deportivo con 11. Hombre, hay que quitar el récord Pero Deportivo. 11-1-1. Empates 11-1-1. ou unsuns. Que matice Adrián Fontán, por favor. Pero cantos equipos? Na segunda división, quero decir, porque claro, na segunda hai máis partidos. Igual será en primeira, quero pensar. Bueno, que nos matice o señor Adrián Fontán aquí, a ser posible. Pero empates O a ou... Para a jornada 15 superamos récord. Pero empates ou 1-1, Pablo? Pues non sei, ahora que nos diga o señor Adrián, que nos ten aquí en ascuas a todos. Eu fixe a mesma pregunta, pero seguro que é un porque a min soame algún equipo que tivo nunha tempada, non sei se 15 ou 16 empates, casi a mitade da liga. Non sei Aquí que equipo está, era, ollo, pero 11 empates a 1 en primera división. Wow. Ui, sí. E baixou? Se decir, e baixou, non sei se baixou. Non quera sabelo. Non quera sabelo, Antón. Non quera sabelo, non chames o malfario. Non vai a ser. Decíanos antes David Mangas. Atención. Por supuesto que hay que preocuparse. Llevamos más de un cuarto de liga y no hemos ganado un partido. En otras ocasiones ya estábamos hablando de cambio de entrenador. Eso sí, yo tengo claro que el problema es de la directiva que hizo una planificación de plantilla dantesca. Bueno, en realidade non levamos máis dun cuarto. Levamos máis ou menos un cuarto, non? Non, un cuarto, bueno, sí. Es que non é el número redondo, Pero claro, non unha división exacta, pero sí. No, porque di máis dun cuarto... 26. O sea, un pouco... 36. Faltaría medio partido para o cuarto de liga. Por certo, que temos activa na chat de YouTube unha enquisa. Estás preocupado coa situación do Celta? Sorprendentemente, cun 65% gana o sí. Eu igual somos, Bueno, non o vexo. Somos uns inconscientes. Pablo. Eu recordo que a xente estaba preocupada tamén en xaneiro do ano pasado, despois do Athletic, do Valencia e do Alavés. Eu non o vexo tan sorprendente. O que sí hai que dicir é que, bueno, non hai por que perder o crédito ou quitarlle o crédito ao adestrador simplemente por isto, non? Hai que seguir adiante co proxecto e que saian as cousas mellor do que están a sair. Claro, se chegamos a xornada 25 e temos outros 10 empates a 1, evidentemente, pois haberá que preocuparse, pero polo de agora hai tempo e o Celta non está en descenso, o que pasa que, claro, non están a sair as cousas como nos gustaría, iso está claro, pero de aí a ter que estar alarmados por iso, cando levamos 9 partidos de Liga, penso que aínda non. Nun futuro pode ser, pero polo de agora eu non estou alarmado. Pero ollo que queimamos Girona, que queimamos Xetafe, que queimamos Real Sociedade, e todo isto en Balaídos. Que estos partidos non volven xa. No, pero que eu non estar contento, eu non estou contento, xa o dixen ao comezo, pero alarmado aínda non. Eu tampouco. Eu neste aspecto chill, absoluto chill. Oye, por certo, temos aquí o primeiro celtista que está facendo campaña para a chegada de Sandro Tonali, efectivamente, Xorxe Paz, que a golpe de 12:30 da noite casi métese en aplicacións de apostas deportivas, as cuales non fomentamos nin nada polo que se pareza, pero infórmanos, como curiosidade meramente informativa, que o resultado que menos se paga efectivamente non é o 0-0, sino que é o 1-1. Claro. Pues claro. Ollo, cuidado. É que o 0-0 non se pode pagar moito porque o Celta que non deixa a portería cero nunca. Entón, claro, ten que pagarse máis. Que cariña de Radu. Estou vendo aquí o marco do directo cando acabou o partido, a foto esa de Radu. Diría, me cago en Dios. Outra vez. Pero será, pois, o sea, xa non me chegue parar por arriba, parar por abaixo, por a izquierda, por a dereita, en 2 tempos. Me cago en... Oi, me teñen que meter outro gol no 90 por estos desgraciados. Xa a pinta que o xesto que fai
Cuando A Ilai xente Moriba tamén fai que esa se asistencia. impacientaba a principio de tempada que necesitábamos aí 40.000 porteiros. Había que fichar 2 porteiros maiores de Radu. Eu sigo a pensar que sí, que a ver, que tería que fichar outro porte, pero bueno, esa é outra cousa. Sí, pero a xente o decía porque Radu non valía. Bueno, eso Non outra cousa. non valía, que diría Alex Gesto, non valía. Despois de fallar aquela que intentou sair co balón xogado, que lle fixeron falta. E iso, pero xa ali xo crucificaron así. Pasou unha temporada de que non valía. Había que fichar un titular. Non vai ser. Oye, e xogará Iván Villar a Copa do Rei? Sí, non? Eu creo que sí. Sí. Porque non vai xogar. Non sei, porque pensei que Seguro. igual tamén xogaba Europa League e non xoga nada. No, eu pensei que xogaría a Copa do Rei, pero non a Europa League. Por moito que o discurso sexa outro, tanto plantel como corpo técnico como todos ten unha ilusión na Europa League abismal. E eu tamén. Eu Mira que firmo sufrir como perros na Liga e Sí, facer hombre. algo grande en Europa League. Pero sufrir, non descenso. A min me dis gañar a Europa League e baixar, Bueno, e nin de coña. ese debate xa temos. eu tampouco. Pero ni de coña. Eu firmo hoxe. Eu tampouco. Non baixamos, seguro que non baixamos. E ollo a Europa League, de momento a tolemia máxima miña, non sei, depende para opinións, pero era o pufo da tempada de Brian Zaragoza e o Celta a gañar a Europa League. E de momento mal encaminado non vou. Sí, eu en cambio din MVP Brian Zaragoza e máximo goleador Ferran Yuzgla. Bueno, pois Hemeroteca, Pau. hoy levamos 10 partidos e non me pode salir máis ao revés. En fin, que llevamos a facer? Oye, é un partido de Gañamos a empate. Porto. É un partido de pa ben e pa mal, oye, xogadores destacados, xogadores que apifian, xogadores que costan puntos e xogadores que dan puntos. MVPs e pufos, xente do chat, xente do metal e xente do directo. Antón, Alex, Mario, por favor, empecemos cos 2 MVPs de Celeste no Celta Real Sociedade. Veña, Mario, foi calado. No, un Ilais fijo, o sea, a min, salvo goles e que tal, a min pareceme que fixe un gran partido. Un Ilais fijo. E outro non sabría, Hombre, Voulle dar solo Ilais. Eu para min, Hombre. sen dúbida, Pablo Durán e Jonut Radu. Bueno, Radu, sí. Sí, Correcto. claro. estou neses dous. Sí, sí. Ilais e Radu, digo eu. Eu estou en Radu e Pablo Durán tamén. Eu tamén, o firmo. Pero Radu por enriba de todo porque Sí, sin duda. case que se conseguiron os 3 puntos grazas a ele. Despois, bueno, pues chegou un momento no que o cántaro rompeu, ¿no? Pero bueno, eso adoita pasar. A mí sempre se me olvidan os porteiros mitad das veces para estos rollos. Sempre estaba pensando eu dos xogadores solo de campo. Tes moito que ver cos que deciden o do Balón de Oro. Iso quere decir que levas moitos anos vendo o Celta. Sí. Efectivamente. Ilai Serrado, dinos Antonio Pérez aquí tamén no chat. Bueno, hoxe creo que están esos 3. Non sei quen podería ser o cuarto. Borja non xogou demasiados minutos. Marcos non diría hasta ese punto. Pouco máis para falar de MVP. Home, estaría ben un Jones El Abdelawi de haber metido esa ocasión que non meteu. Oye, foi unha ocasión rara. Para mí non fixo mal fora de fallar isa que a verdade é que salen por moi pouquiño. Eu orientado traballo, de dianteiro, ven a carreira, ven o de Marc, ven o pase de Ilais. Claro que sí, Pero bueno. Eu, se hai que poner un cuarto, seguramente podería ser Mingueza. Que non estivo tan apático defensivamente, e Barrenechea é un diablito de cuidado tamén, para marcar a Barrenechea. Bueno, pois vamos cos pufos, que o primeiro é máis destacado, creo que o temos todo máis ou menos claro, pero teño bastante interese en ver o outro. Mario Seijas, adiante, por favor. Pois eu teño un máis grande que Starfield. Eu vou dar a nota como todos os podcasts. A ver. Que vaya bueno, xa. Pues Starfield o gol do Celta creo que perde a marca bastante. Carlos. Perde a marca mal Carlos Domínguez
Voulle dar máis que nada por iso, porque creo que... A ver, non creo que sexa un gran fallo, pero que tampouco, quero dicir, de mal, e que tampouco me parece que ao mellor fora demasiado desastroso o resto. Non creo que Pois ningún... eu non vin repetido, o sea, podes ter a razón, pero eu non vin Eu creo que sí, repetido o gol. Pero eu xuraría que a marca esa é de Ilaix porque Carlos Soler ven de atrás. No, eu creo que non. Eu creo que non sei, pero... estou prácticamente seguro de que era Carlos, pero bueno. Podémoslo ver en riguroso directo. Miremos as veces. que remata só. Aí, pon aí, Pablo, a ver que pasa aí. Pon aí, se o podes poñer. A ver, momento. Pero bueno, máis que nada por iso, tampouco creo que... Quero dicir, tampouco creo que Carlos merezca un pufo aí de tal. Penso que máis sangrante foi o de Starfield, despois o resto, pues... Bueno, máis ou menos na mesma línea. Quero dicir, que penso que só hai un moi por abaixo, o resto... Aquí está. A ver. Bueno, enchufámoslo. A ver que non nos tiren a canle, por favor. Carlos Soler, pórtate ben. Temos aquí un tuit do señor Iago FCB, fantástico. É unha marca, parece de Carlos, sí. Parece de Carlos que se queda nas pavías, totalmente. Sí, porque primeiro como que a fai un modo de seguir e despois vaise para atrás. No, abrázao, el vaise para atrás, o sea, el vaise hacia errado e Carlos Soler vai polo contrario. Claro, remata solo. Chegaba de atrás. Por iso. No, mira. Só vi o direito da repetición do partido, o sea. Bueno, pues pobre Charlie, que lle vamos a facer? Pero Ilaix de todas maneras tampouco estaba cubriendo a ninguén, Bueno, hombre, pero... A min... Hai que perdonarlo. No, pero quero dicir, joder, se tes ti a marca xa estás, non vai ir dous aí a... Non sei. A min... a culpa. A min non me gustou moito Ilaix Moriba neste partido, teño que recoñecer. Non o vou por como pufo, pero por pouco. Porque fixo algunhas cousas que estiveron ben. Pero ese gol que non que salvo eso, pero que xa non é gol, xa non... No. Bueno, non é gol porque non quixo Dios. Pero houbo máis situacións que non me gustaron del, pero vou por a Carreira. A min Carreira non me gustou neste partido. Penso que fixo un partido moi discreto, aportou pouco, e se teño que pôr un segundo, o primeiro evidentemente Starfield, pois eu poría a Carreira. Non me gustou Carreira neste partido. E Moriba tampouco, realmente non penso que fixese un tan bo partido Moriba como algúns xornalistas dixeron e como algúns celtistas pensan. Pero bueno, vou por a Carreira. Eu coido que criticar a Moriba, sobre todo na segunda mitade, é un pouco injusto, pero vou decir por qué, para que veades que non son todo flores, eu non entendí os trocos de Claudio ao descanso, o sea, cun bloque baixo e deixar todo o medio campo para Moriba, que sí, que sé que Pablo Durán e Jutgla apoyaban, pero non son mediocentros. Entón, eu que para sacar a Charlie prescindise do mediocentro, porque eu entendo, para ese partido, un troco que faría era quitar a Hugo Sotelo seguramente, por a Beltrán, que ten máis recorrido, chega moito as ayudas e tal. Pero de deixar só un medio centro cunha línea de 3, 2 carrileiros, un medio centro e 2 extremos aí cerrando, eu ese troco non o entendín demasiado ben. Por iso creo que Moriba pois bastante fixo, porque se a Real ten acumulada xente nunha parte do campo e no medio centro, porque Brais cae aí, non recordo quen xogaba, pero Gorrochategui, Suchi, Sakarian, o sea, a Real xunta moitos xogadores na media punta, por así decirlo. E para min deixar só unha persoa para tapar, pois non veo moi lógico, pero bueno. Pero non digo que esté mal, simplemente foi non digo que sea culpa súa, simplemente penso que non foi un dos partidos máis interesantes no meu punto de vista, pero bueno, non vou poñelo a él, xa digo que a min Carreira gustoume menos. ¿Cuál es o teu pufo, entón, Alex? Por apunte de un pequeño palito a Claudio para que aquí a xente non pense que dame parte do seu salario. Entón, o pufo é Claudio. O pufo é Claudio. O palito do troco de Moriba. Un pufo a Claudio
Ah, vale. Además, Entón... Xa, entón, xa, xa me... Pero bueno, cua- que quería estar seguro. cual é o teu grande pufo que aventurabas antes, Alex? Que estamos todos aí pendientes. non, eu teño o pufazo que ese Starfel e eu vou inventar outro nome e va a ser, non sei, o megapufón, megapufá, non sei. Meterle o mega, o super, o ultra. Quero mandar un palo moi interesante Está a falar porque de min, está a falar de me min. parece me indigno o que fixo o domingo, e o palo é para o que puso o horario do partido da directiva do Gondomar, que eu en vez de en Balaídos tiña que estar en Gondomar, paso a choiva dirixendo a meu equipo e non puiden ir a Balaídos. Eu non sei se esa persona a que pon a unos rapaces a xogar o domingo pola tarde, prescindendo do día de familia e de tal, despois dunha semana dura, pois o domingo a la tarde as familias queren estar cos seus fillos, se chove, pois coa mantita e a película. Eu quería estar mollándome en verdade que sí. Balaídos coas obras novas e que o vento dé para a esquerda e toda a choiva en la cara. Eu quería mollarme, pero en Balaídos. E non sei, pero foi o primeiro partido que faltei en 3 anos e non sei se está dormindo ben o cabronazo que puso ese horario do Gondomar, pero vamos, o Gondomar a mí se me quera de adestrador que non me chame nunca. Eu a No, Mira, Gondomar despois desto Alex, está Alex, claro. Alex, non xa vou que dis iso, ni colo coche por pasar por aí. Se teño que ir a Vilariño a Tomiño ou non sei, paso por donde sesa menos pon o Gondomar. Eu como en 8 apellidos vascos, eu rodeo Gondomar e vou a donde teña que ir. bueno, xa que dis iso, Alex, hai que tamén dar un mega pufazo a un tipo do Sanxenxo, non? Porque, polo que eu teño entendido, non sei se é así, pero iso é o que lin, o Celta vai ofrecer todos os partidos das Celtas por YouTube, o que é unha maravilla, porque entón vou poder ver os partidos e se cadra mesmo sen comentaristas, que iso é o meu soño. Ver partidos sen comentaristas é o meu soño. Non me gustan nada os partidos con comentaristas. Gustaríame que houvese unha opción na televisión para quitar o comentarista e ver o partido como se estiveses no campo. Pero bueno, pero semella que o partido desta fin de semana pasada, pois alguén do Sanxenxo pois decidiu que non lle ia dar os dereitos, que non lle ia permitir, entón non se puido emitir. Entón, pufazo para quen sexa que tomou esa decisión e un aplauso para o Celta por ofrecer eses partidos en directo a través de YouTube, que eu tiña ganas de poder velos. Pois eu teño entendido que están ultimando contrato, que están ultimando acordo para que haxa un comentarista nos partidos das Celtas. Ah, vale. No, digo porque o que puxeron hai dous fins de semana non había. Un tal Juan Carlos Rivero, te suena? Ese é do Madrid, ese non está interesado niso. No, pero a mí Eu baixaría o volumen, se no, é o que digo é que cando puxeron o partido contra o Deportivo foi simplemente con cámaras, sen ningún tipo de comentarista e vaya gozada. Non ter que escoitar comentaristas. Antón, que hater, de verdad. No, hai comentaristas que me gustan, pero se eu tivese a opción, daba esa opción de non escoitalos. Non votar os comentaristas, non quitar postos de traballo así porque o digo eu. Simplemente dar a opción ao usuario, igual que aquí podo escoitar en ESPN Plus o partido en inglés ou en castelán, ou películas en chino, que tamén podes poñer ou dobladas, pois aquí o mesmo, quitar a voz e xa está. E o que lle guste o comentarista, pois xa está. Baixar o volumen da tele non é efectivo. Non é efectivo porque non escoitas o son do ambiente. A min gustame o son do ambiente, pero non necesariamente as tonterías que din algúns cando están comentando. E tamén porque son malos, vamos a decirlo Sí, todo. sí, tamén. Son malos. É dicir, eu estou moito no teu barco. Para min, os únicos dos comentaristas que me gustan da actualidade precisamente non comentan fútbol, que son Guille Jiménez e Anthony Daimiel, que comentan a NBA. Claro. Ahora non sei se comentan algo. Os comentaristas son tan importantes, Miguel Ángel Román a min si me gusta, Miguel Ángel Román a min gusta. Vale, para min do máis bo do fútbol, pero sin máis. Para min os comentaristas son tan importantes nesto tamén, porque se eu teño
por facer, eu sei que ti sabes de NBA. Eu teño un partido en Movistar retransmitido por Antoni Daimiel e Guille Jiménez, un Charlotte Hornets contra, non sei, contra Washington Wizards. E teño outros comentaristas cun Oklahoma City Thunder contra New York Knicks, e ves o partido de Guille Jiménez e de Antoni Daimiel simplemente polo que saben transmitir ao que estáis coitando. E para min no fútbol iso No, non. Es que pasamos de que llamen a Svedberg o outro día neste mesmo partido Pablo Beltrán. Hostia, Pablo Beltrán. O sea, Beltrán non estaba ni no campo, que o enfocaban no banquillo. Pablo aí va Beltrán, Pablo Beltrán. o terror de moitos celtistas. Pablo Beltrán. Que barbaridade. O sea, Claro, hai unha mezcla entre Pablo Durán e... Madre mía. pero es que Beltrán non estaba ni xogando. É que eu en ESPN, dependendo de quen este en castelán, pois o paso para o inglés. Pero gustaríame ainda máis ter a opción de non ter, simplemente. Pero non votar a esta xente, que teña o seu traballo, que faga os comentarios para o que lle interese. Pero tamén ter a opción, como usuario, agora que temos internet, e agora podes facer calquera cousa prácticamente, pois esa opción non... Ninguén pensou niso. A min gustaríame que alguén pensase. Eu creo que eso podese facer, Antón, por certo. Sí, eu creo, non estou seguro, pero eu Aquí sei non, que xa se pagas o fútbol, que eu estou... Non, e se non o pagas, hai opcións que es en silencio tamén. Ya non paguen a Pablo Verdeal, se é por isto, me dá igual, pero eu estou totalmente no barco da piratería no fútbol. Vale? Pero eu creo que se pagas o fútbol, esta opción Aí vai a canle de Pablo. Ahora vamos, veña, pirateámonos pa casa. A lo 20 vas. Aí 20 vas pa Gadaña. Por exemplo, nos partidos do Celta Real Sociedade, eu cando era parvo e pagaba polo fútbol, creo que tes a opción de ponerlo en galego, en ponerlo en euskera, en ponerlo en castelán, e eu creo que tamén está a opción de ponerse en comentarios. Pues aquí por desgracia non, aquí temos inglés e castelán. Pero se estivese... Pero tamén podo dicirche que se hai un Madrid-Barça comentado por estes tipos que eu non aguanto moito, ou pois non sei, un partido de segunda RFEF retransmitido por Pablo Verdeal, eu poño o partido de segunda RFEF. Eso seguro. Eso está claro. Así que non... Eso é todo o que queríamos. Non é porque eu non aguante os comentaristas, non aguanto certos comentaristas. E, bueno, cando están aí, pois, non me gusta quitar o volume, porque senón non escoitas todos os sonidos do balón, do público, tal. Pero bueno, aquí non temos esa opción, Alex, desgraciadamente. O inglés ou castelán, pero nada máis. Eu, por seguir co fío, vou dar o pufazo de oro a Carles Starfelt por pardillo e por quitarlle puntos ao seu equipo de forma directa. E non vou dar outro pufo, vou dar outro MVP, que vai ser Justino Barbosa, de novo goleador no Couto, para darlle a primeira vitoria á Unión Deportiva Ourense e salir momentaneamente do descenso directo. Vamos, Justino. Por fin gañaron. Xa fixeron algo que non fixo o Celta. Moi ben. Gañou antes a Unión Deportiva Ourense que o Celta. Manda carallo. E estamos a finales de outubro. É que hai que ser desgraciado. Será por equipos, macho. Será por equipos que estamos con esta película. Bueno, honor tamén po Langreo da miña vida. Oye, fíxose moi viral, vin que repostearon varias contas así que pillaron 2000 likes cada unha ou cosas así. Unha foto que fixo Madia Levo no Couto, que estaba Madia Levo no Couto, nunca me entero, de unha unidade de aficionados do Langreo. Aí estaban, na bancada de preferencia do Couto, 4 horas e pico de viaxe para ver como o seu equipo volvía a perder e seguía en descenso. Así que o cuarto MVP doullo a ese aficionado do Langreo. Grande. Fenómeno. E tamén a Madia Levo por sacarla. E a Madia Levo quinto. Bravo Madia Levo. Efectivamente. Bueno, pois hasta aquí chegamos. Sorprendentemente non teño moito sono. E onte dormín 3 horiñas. Onte sí que estaba cansado, Onte digo, bueno, directo. Ao final dixen, bueno, directo vai ser que non. Compartimos aí reflexións a altas horas da noite ou da tarde se cruzamos o charco.
Aquí estamos, unha vez máis para falar dun empate a un do Celta. Todas as semanas a mesma cantinela, de verdad. Oye, estou vendo por aí ese cuadro de Voltar a Europa de Alex. A estética recórdame un pouco unha gráfica que vin esta fin de semana ao rematar o partido en Balaídos. E é que temos, atención, novo ocupante do podio de máis número de partidos en Primeira División co Celta. Francisco José Beltrán empatou con Alexander Mostovoy en partidos en primeira xogados co Celta. Pois moito mérito ten. Sí. Con moitos adestradores diferentes, claro. Efectivamente. E sen ser un dos meus futbolistas predilectos en cuestións futbolísticas, para min ten un mérito enorme. E se fora solo por fútbol, seguramente houvese buscado este verán a forma de desfacerme de Beltrán, porque entra en último ano de contrato polo que cobra e tal, pero é de xustiza, como dirían meus amigos do norte, que Beltrán disfrute dunha tempada en Europa, porque Beltrán tivo todos esos partidos e para min unos dos tramos do Celta máis duros, que se entenda, Sí, pero señor. duros en primeira división, porque era sufrimento tras sufrimento tras sufrimento todas as tempadas, e Beltrán era un dos futbolistas que partíase o peito polo escudo e por sacar ao Celta de onde está, que neste mundo de que cada vez menos deporte, menos orgullo polo teu e máis cartos e tal, é moi difícil encontrar xogadores así, porque o fácil para un xogador que vaise o equipo a segunda, eu vou a outro equipo pillando prima de fichaxe porque vai ser un traspaso barato, ten que regalarme tal e cual. E agradecese ter xogadores así porque estamos vendo nos equipos que a priori non son moi favoritos a descender como están os xogadores cando xoganse as habas. Por exemplo, o Girona sen ter mala plantilla, eu creo que vais a sair de aí, pero como o Girona este nos 5 últimos partidos xogándosela, para min é o clarísimo candidato a baixar por iso, porque hai xogadores aí que xogaron a Champions, que foron a Girona, e Michel xa o comentou, e agora parece que non les fai tanta gracia xogar nos postos de abajo. E a profesionalidade en moitos futbolistas pois falta, e Beltrán é un exemplo de profesionalismo, de amor polo clube, de integración, de intentar integrarse na cultura galega e todo o que le pase bo, pois ben merecido ten. Estou 100% de acordo, xa sabes que a mí me gusta moito Fran Beltrán, e ademais, pois en comparación con Alexander Zar Mostovoy, pois Beltrán nunca sería un xogador que deixaría o campo, como fixo ese home que tanto celtismo adora, que é Mostovoy. Iso é algo que nunca faría. Máis que iso creo que é de un momento de calentón e de ter poucas luces tamén, pero por exemplo, foi un momento, 10 minutos malos que tes e tal, pero para mí, a min de Mostovoy, o que máis me fode é precisamente o que estou alabando de Fran Beltrán. Esa tempada en Champions, que había un rendimiento nos partidos en San Siro contra o Brujas e tal, e contra o Arsenal, e había outro rendimento moi distinto na Liga. E Mostovoy foi unos dos xogadores que din que baje o equipo e marcho. E logo foi precisamente a donde vivía eu, a Vitoria, e comeuse que non xogou ni 5 partidos. Pero iso é un claro exemplo de profesionalidade e amor polo clube que tanto te ha dado, que estamos de acordo en que os xogadores dan o clube, pero o clube al final é o que aposta por eles e tal. Por Fran apostou con 18 anos, con Mostovoy apostou cando non era ni a mitade do que foi logo no Celta, a oportunidade de xogar nunha liga de primeiro nivel e así, e
non sei, pero Mostoi precisamente un exemplo máis alá do que pasou en Sison, a tempada do 2004, a baixada de nivel e as gañas de xogar, porque era unha auténtica lástima ver xogar a ese equipo cando vino, o sea, non sei, cando Stoikov, creo que baixamos con Stoikov, non? Sí, sí. Radomir Antic vino, Radomir Antic cando nos eliminaron da Champions se foi, porque non fichou polo Celta, fichou pola Champions, e Sí. logo, sí, e logo, pois era unha lástima ver ese equipo. Sí, E no, o equipo Mostoboi, que hai unos meses solo daba clases de fútbol, o sea, eran os mesmos xogadores. para mí Mostoboi grandísimo xogador, pero non, eu nunca aguantei a súa actitude, entón pois é un xogador que, dende un punto de vista persoal, nunca me caeu moi ben, pero futbolísticamente, evidentemente, a calidade de Mostoboi é indubidable. Por dar outro palo ao celtismo destos que me gusta dar a veces, precisamente un exemplo de iso que dis, o sea, levouse moitos máis paus que nunca entendín Gustavo López que Mostoboi da afección. A Mostoboi parecía que se perdonaba todo, e con Gustavo López aquí se foi moi insusto, creo. Estou de Porque foi acordo. dos que se quedaron en segunda división e sempre amosou compromiso, máis alá do rendimento que pudera tener o así, pero sí. Sí, eu respeto moitísimo a Gustavo López, estou de acordo. O que Mostoboi se refiere. Sí, sí, totalmente de acordo. Gustavo López andaba no corpo técnico do Cholo, non? Creo, algo por aí, ou non? Sigue, non sei se sigue este ano. Non sei que fai. Sí, o vin este ano tamén no banquillo. O que non o vine en Balaidos, non sei por qué, pero non. En Nelson Vivas, que Nelson Vivas tamén xogo no Celta, tamén está co Cholo. Está cheo de exceltistas. Gustavo López é corpo técnico ou é outra cousa, estructura de clube? Quen? Gustavo López. Non, corpo técnico. En Nelson Vivas tamén. Función non sei, pero eu sei que estaba no banquillo co Cholo nos partidos. O sea, se está no banquillo es que es corpo técnico. Non sei, como Cholo pode meter aí... Sí, de feito pon a súa biografía de Instagram en el cuerpo técnico del Club Atlético de Madrid. Vale, pues non, pues moi ben. Pois se o día él, Pues entonces xa que vamos a decir. Non é ni preparador físico, pero va. En el cuerpo técnico. Chupando do bote, este da hostia. Efectivamente, no 2022, Gustavo López se incorpora al cuerpo técnico del primer equipo. Vale, pues non nos van a dar unha puta pista máis. Que iden por xa o tema Gustavo López. Que... 3 anos aí. 3 anos sen saber exactamente o que fai. Bueno, cuánto saberá. Pero algo fai, senón non estaría. No, algo fai, desde logo. Bueno, amigos, a ver a quiere descansar ou cear, en algún caso. Sí, sí. Unha lasaña que non hai que preparar. Gañará o Celta en algún momento algún puto partido. Estaremos aquí falando do gol de tal. O xoves. Bueno, claro. Teño moito respeto a ese partido. Pódese gañar, pero estou convencido. Oxalá os xoves coa masia que vivemos no Pau, que así, porque eu creo que é diferente. Xa é diferente para min xogar polo día e xogar pola noite, porque para min Balaidos ten unha cousa totalmente diferente polas noites que polo día. Que non é gaviotas. Tamén, sabes, o aura que ten a Europa League, pois Balaidos está doutro, o sea, eu vin partidos de liga nestos momentos de asente a mínimo erro, xa botarse a cabeza do que sí, que outra cousa, outra mística, está claro. O gol en contra, Balaidos empurraba. Entón, iso creo que hai que pasalo a la liga, pero sí, eu creo que a Niza se pode ganar, pero eu estou seguro e fago aquí unha aposta, non como a Sandor Tonali, non casa de aposta, sino entre nós, entre colegas, fago que irades se non gañamos uno dos dous partidos, das dúas salidas que temos, ou en Pamplona ou en Levante. O sea, que se hai dous empates... 6 puntos. Se hai dous empates, o sea, si non se gana algún, Alex debe pagar un cachopo por cabeza. Claro, se perden os dous, ou se empatan os dous, ou se perde un empata outro, entón algo ten que facer. 3 puntos, a miña porra é que sacamos 6. O problema sería se non sacamos 6.
¿no? Hombre, para ti non. O problema para ti non é gañar uno. Si non tes cachopo gratis aí cando venga. Eu xa imagino en Pamplona non gañamos un empate a un para seguir coa esta, e en Levante 1-1, Pablo celebrando o gol de Jutgla no último minuto e Pablo cagándose na nai de Jutgla. No, pero Pablo non vende o Celta por un cachopo, home. No, si fuera por outra cousa, sí, joder, pero por un cachopo. Home, Por outra cousa, pero bueno, aí sí, é por, aí habería que ver. Si é por un kebab destos de luxo, pues, pero por un cachopo, home, querámonos un pouco mal. Estou vendo aquí. Non hai que agardar a estar a piques de entrar en Europa. Así que algún día con bo horario que os deixedes caer por aquí. E sobre todo teño moitas gañas de ver en persoa a Mario. A ti non tanto, Pablo. Ni Antón menos, non? Antón ainda menos que nin o mencionas. É máis difícil verme en persoa. É moito máis complicado. Vou ir antes eu a tenis que encontrármelo en Vigo aquí. Sí. Pois podería ser, tal como están as cousas por este país, podería ser. Tens razón. Mario, verémoste por Balatas en algún momento, próximamente. Pois non sei. Entre semana verdad, non se che pon máis dereito. Entre semanas sí, pero bueno, é que depende moito de, temas burocráticos que teño que solucionar o meu povo e demais e cousas, entonces, pues bueno. Ahora polo menos a primeira volta penso que vou andar así máis desconectado de baixar a Baleitos. A segunda volta espero baixar máis. Bueno, chegas para as eliminatorias. Hasta a final ainda vas ter tempo de ir a Baleidos. Chego pa salsa boa e pa tal. Despois, cando gane todos os últimos partidos tamén o Celta en Liga, se mete aí arriba e Alex eu estemos aí en plan, xa vos lo dixemos, que sodes unos cenizos. No, por Dios. Que Brian Zaragoza mete de 15 goles. Non quero eso, de verdad. Non quero que o Celta empece a gañar partidos. Non pinta que vai a facer eso. Pero bueno, eu xa dixen ao principio de tempada, creo que puxen MVP a Ilais Moriba e creo que puxen máximo goleador, dixen que Borja iba a subir dos 15 goles esta tempada. E non vai a cousa desencaminhada, Eu reniego absolutamente que o Celta vaya ben na Liga, que sexa unha temporada tranquila e nada máis, porque outro ano de escoitar a Alex facendo contas, que quero a Conference League, que a UEFA Europa League non me gusta, que mira que equipo de Bulgaria aparece aquí que xa estou vendo os fines de semana mentras o meu fillo dorme. Digo, es que non pode ser, de verdad. Que teño a filla con amigdalitis, pero claro, que vou facer se está xogando o Partizan de Belgrado? Como vou atender a filla? Bueno, pues nada. Deberíamos de facer algún especial ou algo aí falando con, o sea, deberías meter baza a ver si Dani Avalos se dignase a aparecer por aquí pola canle, falar un pouco do Ludogorets e por aí, de como é aquelo, de todas esas cousas. Oye, Eu non é unha cousa que creo que teño o seu teléfono, además. Eu tiña unha foto, pero non sei onde a tiña unha foto fora do meu pub, donde a vez que veu aquí a un concierto, non sei me acordo exactamente, non sei se de Vetusta Morla ou de algún destos de grupo de tal, e viñera polo pub, pedirelle se non lle importaba sacar unha foto comigo e todo iso, fixemos unha foto aí diante do local onde traballo. Ai, malo, aí está. Falaré con él en 2023. Ni no WhatsApp con vos, ni aquí, pero que di Pablo, igual o dixo con ironía, pero é verdade. Eu, antes do partido do Stuttgart, estaba vendo o partido do Stuttgart na Bundesliga, e antes do partido do Pau, que ese fin de semana, comínme o partido do Pau. O problema que este fin de semana estive hasta arriba e non vino o partido do Niza. De feito, non sei ni como quedou, que o vou ver agora. Pensei que iba a decir, o problema que teño 3 fillos e isto é insostenible para porme a ver. Ollo Stuttgart, que é o único clube de, non sei se de Europa ou eso, que na casa ainda non caixou ningún. Sí, é certo, iso dicía Andrés Weiss. En redes, sí. É algo interesante, sí. Pois estamos tan mal que na UEFA xa estamos por enriba deles, non digo máis. Xa, efectivamente. Al loro, que non estamos tan mal. Que non estamos tan mal, que non estamos tan mal. Non estamos tan mal. Mario,
ata a próxima. Non sei cando será, antes ou despois. Boas noites. É un Boas gusto noites. falar con vostede a altas horas da noite ou a tempranas horas, porque eres o máis puntual sempre. De feito, empecé o directo e xa fun abrindo o Discord e xa estaba Mario Seijas na chamada. Sí, señor. Home, un tío que sempre está aí Un tío puntual. Puntual. disponible. Aí está, Sí, sí, sí. señor. Que nos vemos na próxima. Rápidamente para despedirte, unha porra po Celtaniza. Números. 4-0. Moi ben. Positivo mazo. Señor Alex, boas noites. Gracias por pasarte. Non che vou Boas dicir noites. esta vez que non marchas de aquí nin con agua quente, pese a prometelo e perxuralo en varias ocasións, porque despois a miña nai dime que me meto moito contigo. Eh, eh, En unha- persoa non tes ovos. En persoa portaste ben conmigo. En persoa ali dando llamado a filla. Ai, que tal? Como estás? Unha porra, Poniza. Pois vou ser... Vou dar a sorpresa e vou poer 1-1. un 1. Que barbaridade. Que cuidado que Xorxe Paz xa está aquí facendo contas tamén. Podía... Vai marcar para a Uniza Diop e para o Celta Jutgla. Eu digo do 4-0 os 4 de Brian Zaragoza. Ningún para Billy, outro para Borja. Nada. No. Brian Zaragoza, 4. No, es verdad que Billy está mancado, entón non. 2-1, dinos Chema, que parece aquí a ultimísima hora. Que xente optimista. Antón, boas noites. Unha porra. Pois, mira, o Celta vai deixar o marco a 0. Pero tampouco vai marcar, 0-0. Non me digas eso, Non por tes Dios. visto a Uniza, non? Antón, non tes visto a Uniza? Non vexo moito a Liga Francesa. Celta vai deixar o Marco Garcés a 0. Eu puse un por facer a coña como a fixo Mario cos 4 goles de Brian Zaragoza. Pero eu creo que se rascamos algo, eu non son moi optimista, se rascamos algo vai ser un partido de moitos goles, porque o Niza, se algo ten, aparte de ser un equipo físico como todos os franceses, arriba con Diop, con Boga e con Momosó, son Dante. xogadores Hostia, Dante, moi chaval. rápidos. 42 Dante, anos. El máis feriante, o mítico Dante, sí. 42 anos ten este tío, por Dios bendito, O tío. mítico Dante. Como Roger Milla. Tanguy Ndombele, tamén outro no Italia mítico. 90, non? Non, o meu era tamén un pouco unha broma, non? Como o Celta non deixa o marcador a 0, pois digo que o deixa a 0 e tampouco marca. O Niza ten moito desequilibrio arriba, dame moito medo por eso, porque eu creo que podemos facer moito dano ofensivamente, pero eu cústame ver cal é a defensa para parar o ataque do Niza. O mítico Momo Chodo. Sí, que ven na realidade non podemos... Agora seriamente vou dicir 2-1. Celta 2, Niza 1. Copiache ya Chema. E os goles de... Pois non sei, de Borja e de Aspas. Pois eu xa para rematar digo que vamos ganar 3-0. Venga, Pablo. Págote un cachopo, co 3-0 tamén págote un cachopo. Joder, voume por as botas, que barbaridade, mancho. Que barbaridade. Vou chegar a Navidade xa en recorte. Pablo, pero gustache algunha outra comida ou ti es cachopo si e cachopo día tamén? Home, pois eu especial destos que fan. É que eu si cada vez que quero falar con vos busco un WhatsApp cachopeiros, pois o corpo só me pide cachopo. Porque só me traslada a xente de ben e a boa comida. Temos que comer comida a terra, un pouco de caldo, un pouco de pulpo e xa está. Ou pulpa feira. Sí, pero claro, o cachopo é unha unidade de medida máis sinxela, ¿no? En plan, invítoche a un cachopo, a unha unidade de cachopo. Entonces podemos falar como... Se sabedes un restaurante no que faga un cocido galego, pero ben potente, o sea, ben rico. Tamén invitas. Teñome que ir a donde teña que ir. Como? Tamén invitas. Non,
Con isto non. O cachopo sí, pero o cocido non. Se ti pensas que me viste comer cachopo, a mí me pones un cocido aí. Cocido, cocido. Non te Bueno, imaginas. Entre cachopo e Cocido. cocido Logo sempre. tes que aguantarme, Cocido logo tes sempre. que aguantarme Con al lado. chourizo, ademais. Oh, Con repolo. boas patacas e chourizo. Meu repolo moito me gusta. bueno, todo chegará, Claro, amigos. tamén, Todo tamén. chegará. Todo chegará como chegará a primeira victoria do Celta dos collós. Que xa está ben, toda a vida igual, Dios mío. Amigos, vémonos na próxima. Xa digo, non sei cuándo, nin como, nin donde, nin en que estado de salud despois de outro partido máis deste dichoso equipo, pero aí estaremos. Apertas. Chao, chao. Aperta, chao. Adiós, adiós. Apertas a la adiós. Celta. Chao, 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 chao. Bueno, amigos, 3-0, non dixen goleadores. Vai meter Ilais, Aspas e Brian Zaragoza. Celta 3, Niza 0, Ilais, Aspas, Brian Zaragoza. Con este un bizcoito. O bizcoito. ¿Cómo se dice bizcocho en gallego? Pues no sé cómo se dice. No sé. Bueno, en fin. Que nos vemos próximamente. Dios mío, xa me pode sono a fame. As poucas ganas de traballar. Apertas a todos. Xente do diferido. Ainda seguirá chegando xente do diferido aquí a estas alturas da película. Se é así, por favor, que poñan unha porra do partido contra o Niza e despois un emoji dunha tortuga. Para que eu saiba que hai xente de ben que ainda chegaste aquí. Nico, confío en ti. Lois está un pouco máis fallón últimamente. Confío en Nico plenamente. Buenas noites, amigos. Chao, chao.